Descargaron o vídeo en internet, quixeron descargalo. Ola, en nome de Marea Pontevedra, quero dar pola benvida unitaria e agradecerle a Marea que escollese a nosa cidade e a nós como anfitrións para a súa escola de verán. Serán 2 días intensos, a unitaria terá un recreo claramente por as salas dedicadas a Casaleón no Museo de Pontevedra, entre eles o da final a fórmula para garantir a nosa chegada á gobernanza das deputacións. E máis para debater a estrategia que nos leva a manterse e non ampliar a actual representación no Parlamento Europeo. A outra gran cita electoral no mes de maio, e máis para unha mini viaxe, mas non como será traballo. A nosa unitaria terá un recreo para visitarmos as salas dedicadas a Castelao en Pali, no Milia de Aragón, acrecentadas e diciras marismas de Luguinón, onde non só máis para unha mini viaxe, nos achegarmos tamén a Maglia da Curadora, e diciras marismas de Luguizán, onde non só que a unitaria se útiles e que de considerar tamén a macro depuración ben aprendida ao país, que queda por diante gañando que a unitaria se útil e que debida as jornadas de análise de colección ben aprendida, porque queda por diante gañar en 2019. Benvida ás xornadas de análise e de estudo do Exército do Mar. Bueno, pues pedimos disculpas por estas cousiñas do directo e, sobre todo, lle pedimos disculpas a Luís Rei por presentar o seu discurso desta maneira. En nome de Marea quería darvos a benvida unitaria e quería, en esta pequena introducción, explicarvos cal é a idea da unitaria. E a unitaria quería ser, en primeiro lugar, recoller a ensinanza e o aprendizaxe das escolas unitarias. Esas escolas unitarias que poboan o noso rural e onde, sobre todo, se produce ese modelo de ensinanza no que nos referenciamos. Ese modelo de ensinanza onde, por exemplo, os pequenos aprenden dos maiores, os maiores cuidan dos pequenos e onde se inicia o proceso de aprendizaxe colaborativo. Esa primeira etapa onde se forman os valores, onde se forma o modo de aprender, de vivir, de relacionarse co mundo, ese primeiro chanzo que é o fundamental no proceso educativo, ese é o que quere ser esta unitaria, quere recoller esa forma de aprender cos demais, de aprender interactivamente, de esa aprendizaxe en valores, esa aprendizaxe que inclui o respeto, o cuidado, ese modelo educativo no que precisamente o Partido Popular ten tanto interés en desmantelar esas escolas unitarias que son esencial para a vida en moitas zonas rurais e onde precisamente en ese proceso de liquidación do conxunto do país o Partido Popular é onde está eliminando esos puntais. Entón, nós queremos rendir un homenaxe a esas unitarias e a forma de rendir un homenaxe é aprender da forma en que eles aprenden e que este sexa o primeiro chanzo de aprendizaxe en Marea. Porque a idea de aprender é fundamental para nós. A capacidade de aprender é a capacidade de cambiar, é a capacidade de adaptarse, é a capacidade de seguir dando respostas ás necesidades sociais. E ese é o reto que quere afrontar en Marea. En Marea non pode referenciarse no pasado, ten que referenciarse no futuro, na capacidade de dar solucións. E isto implica aprender. No noso caso, ademais, implica a necesidade de crear espacios de aprendizaxe, como decía, colaborativo. Por eso reivindicamos non só a esencia das unitarias, sino a literalidade da palabra, a unidade.
En Marea non pode renunciar á unidade, porque a unidade é a seña de identidade de En Marea. A seña de identidade é construir espacios colaborativos onde se poda crear unha proposta colectiva alternativa ás políticas do Partido Popular. Este debe ser un espacio que contribuya a esa lógica e este debe ser un dos obxectivos irrenunciables. Aprender, dialogar, colaborar, construir a partir de eso a unidade. En esta primeira xeira da unitaria, queríamos discutir sobre todo sobre tres cousas. Queríamos discutir, en primeiro lugar, sobre políticas municipais, non todas, pero algunhas que son moi relevantes e que poden abrir o paso a afondar en esas ou a afondar en outras no futuro, que son a cuestión do urbanismo, que será a nosa primeira charla, que será a cuestión da cultura e que será a cuestión da política de desenvolvemento, da creación de emprego, da promoción, en definitiva, de condicións que permitan mellorar a calidade de vida da ciudadanía. Vamos a reflexionar sobre as políticas municipais, como queremos afrontar as políticas municipais, como queremos afrontarnos a nós mesmos, quenes somos. En Marea é un espacio en construción e necesita seguir pensando quenes somos, cara a onde vamos, como queremos ir para o futuro e, en terceiro lugar, queremos falar de cales son o escenario das europeas, como vamos a enfrontarnos e a prepararnos para ese escenario das europeas. Insisto, este é un primeiro chanzo, o primeiro que queremos facer é construir un espacio de diálogo e no que podamos seguir aprendendo colectivamente. Vamos a ter debates, vamos a ter visitas, vamos a ter paseos, vamos a ter ocasión de cantar xuntos e de compartir unos días de convivencia que esperamos que sexan moi frutíferos. Debatamos moito, discutamos moito, cantemos xuntos moitos. Benvidos á Escola Unitaria. E vamos a dar paso entón á primeira charla que presentará Alexandra Fernández con Xosé Allegue, con Emma Baúd e con Pepe Constela, por favor. Moitas gracias. Alexandra, presento desde ali logo. Vai falar desde ali, non? Ou preferes isto hoxe? Eu prefiro aquí. Sí, está ben. Poño a conversa. Con tantas flores non vexo nada. Hai aquí unha primavera. Moitas gracias por estar hoxe aquí. Eu vou dar presentación ao primeiro bloque temático que é alrededor do urbanismo. Temos tres persoas que sí que veñen de ámbitos académicos semellantes, dos arquitectos, un xeógrafo, pero que, van a trasladar visións un pouco diferentes, sobre todo a nivel de escalas diferentes. Vamos a ter unha visión máis xeral do territorio, despois unha visión máis centrada quizás no ámbito municipal, ata chegar ao máis pequeno que é a política de vivenda. Moitas veces, cando pensamos o urbanismo, cando a xente se pregunta que é o urbanismo, aparece como algo nos xornais ou como se fala moitas veces dende o punto de vista técnico como algo fora do alcance da maioría da xente ou que non temos capacidade para discutir deste tipo de cuestións, non? E iso que deriva en que moitas veces pensemos que as decisións sobre o urbanismo, sobre a decisión da ordenación do territorio sexan cuestións casi como algo inevitable. Isto ten que ser así porque non pode ser de outra forma, non? E non nos permiten participar moitas veces nunha linguaxe máis accesible a este tipo de discusións. E eu creo que o primeiro que hai que desmontar un pouco é isto, non? Toda esa serie de conceptos e instrumentos ao redor do urbanismo que se nos presentan moitas veces como
inevitable, inamovible, cando o primeiro que temos que pôr en causa, en primeira instancia, creo eu, para facer outro tipo de políticas, tanto de urbanas ou de ordenación do territorio, son os propios conceptos co que se nos plantexa a ordenación, non? Por exemplo, a separación entre o urbanizable e non urbanizable, eso xera, no fondo, unha forma de entender e de comprender o territorio limitada única e exclusivamente a unha lógica que deriva dunha lógica da propiedade moi centrada no valor do chan, non? Entón, transformar esas propias conceptos, esas propias ferramentas, ten que ser o primeiro paso para poder facer outro tipo de políticas. E creo que hai que desmontar eso de que o urbanismo non é simplemente delinear rúas, describir cantas alturas se poden ou non facer, os equipamentos, sobre todo porque hai que romper coa idea de que o urbanismo non é o decorado das nosas vidas. Non é simplemente unha cousa que está aí ao fondo, un escenario onde desenvolvemos as nosas vidas, que ten que ser o máis cómodo, o máis bonito posible, senón que o urbanismo é moito máis, non? O urbano é un produto social e determina, a través de como se articula todo o urbano, permite que sucedan ou non cousas, que podamos desenvolver ou non as nosas prácticas sociais, e que cada pobo, cada lugar ten as súas propias prácticas e ten a súa propia forma de desarrollo espacial, non? É un produto froito dunha forma de relacionarnos socialmente. E abordar o urbanismo, abandonar esa idea do urbanismo como algo tecnocrático, creo que supón tamén derrubar antes unha serie de ideas que están metidas no nosa forma de pensar, pero absolutamente, que ten que ver coa preponderancia da historia ante o espacio. Quero decir, epistemolóxicamente sempre pensamos que toda a dialéctica é a través da historia, non? E consideramos a categoría temporal con un peso, damoslle unha entidade articuladora da nosa forma de pensar, mentres que o espacio moitas veces o entendemos simplemente como o que falaba nun principio, non? Ese decorado onde suceden as cousas. E eu quería trasladar hoxe unha frase aquí que me parece interesante, de Schogel, unha persoa que analiza sobre a xeopolítica. A historia non se desenvolve só no tempo, tamén no espacio. Algo que parece tan simple, non? Poñer as dúas categorías espacio-tempo nun mesmo nivel epistemolóxico, de situar todo o pensamento nesas dúas categorías, algo que parece tan simple, en realidade non se fai normalmente, non? E lle damos moita máis preponderancia, como digo, a esa visión temporal que non a espacial. E isto ten unha raíz, esta problemática, que ven de longo e ten que ver con que durante a modernidade todo o pensamento occidental se construíse de forma cronolóxica, como digo, a través da historia, a través do tempo, e deixando espacio como ese escenario, e que se pon só en causa coa partir da crítica poscolonial, que pon en causa que haxe só unha única historia, unha única voz da historia, unha única verdade, e o que fai é por en causa e decir non, existen moitas narrativas, e eso no fondo son moitas voces, e o que abre é o campo do espacio, non? Depende do espacio que ocupes, tes unha narrativa, tes unha historia ou tes outra, e rompe coa esa idea monolítica de que exista só unha voz. Sin embargo, como todavía está metido na nosa forma de pensar, seguimos dicindo frases como países desarrollados ou países en desarrollo, ou sexa, hai países que están máis avanzados na historia e países que están menos avanzados na historia. Non é unha lógica entre un país e outro e as relacións que se dan entre un e outro, sino que se entende, seguimos describindo as cousas como ese progreso, non? Esa idea de progreso, de que todo o tempo sempre avanza cara ao progreso, e que hai lugares que están desarrollados e lugares que non. E por eso dicimos frases como en pleno siglo XXI isto non pode pasar, porque sempre pensamos, non? Que estamos nesa idea teleolóxica evolutiva da historia que sempre avanza cara adiante. E iso tamén creo que é algo que temos que desmontar, e creo que desmonta tamén un pouco Constela, non? Coa súa visión un pouco crítica, non?
de hacia onde camiña o noso país e que non todo o tempo por vir ten por que ser mellor, senón que hai que loitalo en cada momento. Bueno, eu simplemente quería un pouco trasladar esta visión máis amplia da cuestión espacial, porque me parece importante romper esos marcos porque tamén impregnan a política. Así como decía que a idea hegeliana da historia se construe a través da dialéctica temporal, non? Onde o lugar é estático, eso se sigue reproducindo na teoría política e, por exemplo, en Marx sí que hai xa algún indicio de relación do suxeito coa espacialidade, pero sigue sendo todavía pequena. E, por exemplo, hai unha desespacialización dos suxeitos. Cando se fala da clase traballadora, da burguesía, do campesiñado, moitas veces faise de forma desespacializada. Non se explica un campesiño do sur, un campesiño do norte, un campesiño de onde en concreto, non se lle dá un nome específico. Chamámoslle polo nome da clase, burguesía, campesiñado, siguen sendo conceptos que non explican a espacialidade concreta do suxeito. Non hai unha desespacialización na teoría política. O que sí que explica, por exemplo, Marx, e creo que é interesante, nesa relación entre o capital e o espacio, que o capital, bueno, intenta superar as crises mediante cambios na produción ou na realización. Eso significa que pode facer cambios a través de cambiar, por exemplo, as condicións salariais, as condicións de produción ou de condicións de realización. E iso pode facerse, por exemplo, no momentos onde se produce en exceso de capital acumulado, trasladar centros de produción a outros sitios, non? Pois a lógica imperialista, colonial, que hoxe en día tamén ten outra versión coa deslocalización, non? Cando hai crises sistémicas, danse cambios nas localizacións tanto da produción como na reproducción. Entonces, aí sí que Marx entende un pouco, aínda que non lle chama polo nome concreto, sí que ao suxeito, sí que empeza a ver como funciona de forma dialéctica as lóxicas do capital no espacio. E isto é moi interesante para nós na posición periférica na que estamos, tanto no Estado como na Unión Europea, porque é imprescindible que fagamos unhas cartografías do poder, que sexamos capaces de describir as desigualdades espaciais. Ao final, o que xera este tipo de... O capital é unha lógica de desigualdade espacial, e se dá, por exemplo, na lógica máis pequena dunha cidade, onde hai espacios de desigualdade interurbanas entre o centro e a periferia, non é o mesmo vivir no centro que vivir na periferia, danse relacións de desigualdade entre as cidades e o rural, entre o propio Estado, entre a propia Unión Europea, e poderíamos, para cada escala, facendo un zoom máis grande, un zoom máis pequeno, cartografiar esas desigualdades espaciais, non? E eu creo que consiste tamén un pouco hoxe neso, en ter en conta as diferentes escalas nas que nos podemos mover e que nos afectan, non? E que ao final tamén son dialécticas. É certo que unha escala máis pequena, como é a escala da cidade, pode depender máis dunha experiencia, non? Ou cando tú estás nun barrio ou compartes veciñanza, tes unha idea do que supón esa veciñanza máis vinculada á experiencia persoal, mentras que, por exemplo, analizar a nosa condición de desigualdade dentro da Unión Europea require dunha construción ideolóxica maior e non é só puramente a experiencia, pero que ambas cuestións se interrelacionan. Quero decir, non podemos falar da Unión Europea sin saber dende que punto da Unión Europea falas, non? Ao final, esa experiencia do lugar tamén che marca a túa propia forma de comprender as desigualdades. E xa vou acabando. Simplemente era como para dar unhas ideas, así que isto daría para moito, non? Pero romper un pouco con esa idea de que o urbanismo é unha consellería, un espacio reducido, unha temática, non? Senón que é unha dimensión que ten unha profundidade enorme, unha dimensión altura da dimensión histórica que daría para profundizar moitísimo, para ver todas as implicacións que ten e, sobre todo, o cambio de escala. E como todos esos desarrollos espaciais desiguais, os desarrollos de poder a través do espacio desiguais, poden entenderse en múltiples escalas e é moi importante que o fagamos hoxe, sobre todo por esa condición periférica que temos e porque creo que neste momento no conxunto do Estado
español estáse dando, de feito, unha reconfiguración moi potente, onde se está disputando precisamente os modelos de desarrollo espacial desigual. Se está discutindo o reforzo do modelo da centralidade económica dese triángulo Madrid, Barcelona, Bilbao e con forza no Mediterráneo, e onde todo o resto cada vez é máis periferia e onde cada vez máis as grandes cidades se moven nun rexistro á marxe do resto do territorio. Esas cidades como Madrid, Barcelona, que se entenden como un igual con Barcelona, París, Berlín, e teñen relación entre sí e son capaces un pouco de abandonar os territorios, a relación cos territorios que teñen ao redor, non? Entón, estamos nunha segregación maior, cada vez maior, entre as grandes cidades e outros espacios que supoñen un conflito territorial moi grande e que temos que abordar, e o que se está disputando é, en certa forma, en que maneira podemos abordar o reequilibrio territorial. Reequilibrio territorial me refiro en termos de poder económico, de capacidade de decisión sobre o territorio, e, do meu punto de vista, ten que pasar por transformar en primeira instancia ese valor de cambio do territorio por un valor de uso, que é histórico no nacionalismo galego, na esquerda galega. Sempre houve unha comprensión de que as loitas populares eran loitas nacionais populares polo territorio. Hoxe en día as manifestacións máis masivas en Galicia siguen sendo as de loita polo territorio, porque nos vinculan aos espacios urbanos e rurais que noutro tipo de cuestións poden parecer máis segregados, xúntanos a todos, non? E entonces me parece moi interesante a charla que vai haber hoxe polos perfis de xente que hai, porque dan unha visión moi completa, moi dende as diferentes escalas, para comprender como nos afectan cada unha delas, non? Nesas desigualdades. Deixo-vos en primer lugar con Constela, porque, digamos, vai traballar a escala máis grande, a do territorio, a complexidade do territorio, e, bueno, sabedes que acaba de sacar o seu libro Colapso Territorial, que ademais foi premiado co Ramón Piñeiro de ensaio, que, bueno, é un premio con moito recoñecemento no noso país, moitos parabéns, e, bueno, que está tendo moi boa recepción polo país adiante, e, bueno, creo que é unha das mentes máis brillantes que temos no país para pensarnos agora mesmo, dende logo. Sí. E, bueno, el é licenciado e doutor en Xeografía pola Universidade de Coruña, foi profesor na Universidade de Coruña, na Universidade Carlos III, e agora traballa como profesor na Universidade de Vigo, na Universidade de León. Tamén traballou como xeógrafo na área de urbanismo e ordenación do territorio do IDOM. Bueno, ten larga experiencia profesional, e agora tamén no campo da investigación e da divulgación, que esperemos que siga dando moitos máis froitos, que boa falta fai. Moi buena, desde aquí. Alexandra, decidimos sentarnos para vela desde ali. Bueno, escoítase. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer a En Marea o convite a esta unitaria, ainda que agora estou eu só diante do perigo, non? Eu vou a falar un pouquiño de algunhas reflexións en clave, se queredes, algo controvertida, provocadora. Non me gustaría que despois da miña intervención pensarades que veño a falar do evidente ou a falar das grandes vantaxas que ten a práctica política da Marea ou da esquerda, non? Quero intentar focalizar a miña intervención en tres grandes cuestións problemas, e logo, si me dá tempo con un poquinho máis de sosego, propoñer algunha solución, non? Aí digo problemas e solucións, realmente son algúns problemas e non sei se algunha solución, non? O primeiro de todo será descubrir a que nos enfrontamos, non? Que patoloxías, que conflictos, que problemas temos hoxe no país a nivel territorial, a nivel do espazo, non? Gústame comezar por unha imaxe do voo americano, do 56. É unha imaxe que a min sempre me gusta volver a ela, porque tendo en conta que a posguerra, nos anos 40,
apenas houbo modificacións territoriais de grande calado, estamos diante do territorio que podería ser a Galicia dos anos 30, e, por tanto, como vedes, é unha paisaxe de agras. A produtividade agrícola rebosa por todas partes e unha imaxe que contrasta coa imaxe actual, non? Este exercicio, que debía ser, baixo o meu punto de vista, un exercicio de todas as escolas, as unitarias e as non unitarias, non? Nas aulas de xeografía, que se ensinan moitas capitais, moitos nomes e demais, creo que este tipo de dinámicas de explicar cales foron os cambios a nivel espacial dese suposto crecemento, dese suposto desenvolvemento da historia, non? Que custes, que resultado espacial temos, non? Como vedes, temos un territorio moito máis segregado, moito máis fragmentado, fundamentalmente por esas vías de accesibilidade, de comunicación, e logo por unha diseminación inducida dun tecido residencial que parece como se collésemos un puñado de lentellas e o espetásemos contra o territorio, non? Esta é unha das moitas imaxes que poderíamos seleccionar, non? A segunda, este esquema, que sería de calquera vila media do país, pois, por exemplo, Ordes, Cerceda, Chantada, Lalín, se collésemos as súas normas subsidiarias vixentes, o seu planeamento vixente, e agotásemos a edificabilidade destes núcleos, teríamos un modelo de vila parecido a este, non? Con unha vila disposta a través dunha estrada, con edificabilidades que poden chegar ao baixo máis 6, bueno, traseiras, etc., non? Isto é o modelo de país que se recollía nesas normas subsidiarias, non? A realidade é, despois de 40 anos de desenvolvemento, de evolución, o que temos son vilas inacabadas, son núcleos onde conviven solares a leitugas, solares a grelos, solares con gando urbano, non? Con eses baixos máis 6, baixos máis 7, que sí que se foron compactando en moi pouca dimensión, non? Por tanto, son dous exemplos. Poderíamos poñer 50.000 máis de realidades ás que nos enfrontamos. O que me gustaría ahora reflexionar como chegamos hasta aquí e facelo desde a práctica urbanística, non? Dende a miña pouca experiencia en redacción de plans xerais, de plans especiais, pero tamén no meu contacto con xestores públicos, non? Con concelleiros, con arquitectos municipais e outros equipos interdisciplinares, non? Como chegamos hasta aquí? Os tres problemas, non? A primeira provocación, non? A suma de 313 non é igual a un país. A pregunta ven a ser: pódese construir un país só dende o municipalismo? Para min é evidente que non é suficiente. É condición necesaria, pero non suficiente. É dicir, está ben ter a casa amañada, ter o teu piso amañado, pero iso non quere dicir que o teu edificio vai a estar en perfectas condicións. Está ben ter un liderádego dentro do país dunha forma de facer urbanismo, pero iso non implica ter un país coherente, ter un país con ordenación do territorio que de alguna maneira estructure non só os usos sociais do espazo, senón tamén a vida, o confort dos que habitamos nel, non? Cun risco, ademais, que creo que cada día é máis evidente, o risco das cidades-estado, da creación das grandes cidades-estado. Eu, cando leo na prensa, o Porto de Vigo supera o da Coruña en transaccións internacionais, o aeroporto de Compostela compite con Abel Caballero por non sei que. Para min eso é un drama e un fracaso que se pode tamén artellar e buscar solucións dende a deixar de competir entre os municipios como unidades de competencia e non como unidades de cooperación. Por aquí vai a ir unha das miñas reflexións para buscar solucións, non? Unha situación destas, da suma de 313 estructuras orgánicas do territorio sobre as que descansa a ordenación do territorio na actualidade. Por que? Porque a lei do territorio, da ordenación do territorio, está sen desenvolver. Temos unha lei 1095 que, de alguna maneira, regula unha serie de figuras, plans territoriais integrados, directrices de ordenación do territorio,
que son papel mollado, non son documentos vinculantes e, por tanto, falta unha reflexión regional en termos xeográficos do que é a ordenación do país. Grandes áreas, grandes espazos naturais, grandes espazos de reserva, grandes espazos residenciais, etc. Outra idea que reforza este problema é que as lóxicas socioterritoriais, as persoas, non entendemos moitas veces de lindes, de marcos municipais. Entón empezamos a competir. Dous concellos que necesitan ambos un instituto, queren cada concello quere o seu instituto, quere o seu polígono industrial, quere o seu centro de saúde, quere por unha lógica que non é unha lógica territorial estrictamente, sino que é unha lógica de competencia outra vez, non? Por tanto, a pregunta que se fai aquí é que modelo podemos construir só desde o municipalismo? Que tipo de país? Probablemente teremos un país xerarquizado, un país como o que temos, entre unha separación entre a Galiza atlántica, urbana, litoral, con unha vertebración norte-sur, e unha Galicia fundamentalmente cada vez máis despoboada, cada vez máis... Por tanto, as liortas existentes que, por certo, a esquerda ten que empezar a plantexar que modelo de ordenación do territorio, que forma de organizarnos queremos, algo que levamos sin facer, polo menos dende que eu nacín, que é o ano 80, non? É dicir, sabemos que lingua queremos, sabemos máis ou menos que cultura queremos, que sectores productivos queremos, pero do territorio non sabemos moi ben se queremos bisbarras, se queremos comarcas, se queremos parroquias ou se queremos capitais culturais. Non o sabemos aínda de todo, non? O segundo problema, como se elabora o urbanismo, non? Como se elabora ese modelo de crecemento, non? Bueno, pois eu titulo sen medios, sen recursos, só con votos. É a lógica electoralista a que move en boa medida como se vai creando ou tecendo unha malla de crecemento urbano ou de crecemento rural ou de ordenación urbano e rural. Bueno, que participación cidadá temos a día de hoxe neste tipo de traballos? Chega con esa exposición pública fundamentalmente pouco pública, que se fai de todos eses plans, de todas esas normas que se penduran nun tabuleiro no concello e logo ti, se recurres a un profesional, podes emendar e se non, pasa de largo. Que calidade, que rigor temos? Outro día estábamos en Chantada vendo a declaración de ben de interese comunitario da Ribeira Sacra, un documento cheo de erros, un documento cunha falta de rigor brutal dende o punto de vista histórico, dende o punto de vista xeográfico. Que tipo de cartografías se exponen aí en eses documentos, como estamos aprobando as nosas propias normas, quen de alguma maneira avalía o avaliador, non? Como facemos eso, que control establecemos, non? Temos neste país unha serie de plans e normas do pasado, documentos antiquísimos, non? Que cada vez que queremos sistematizar, que queremos digitalizar, os que nos dedicamos a eso vemos que realmente é un déficit brutal, non? E por último, que recursos a nivel de fontes, a nivel de microdatos existen nos concellos, nos municipios, dos que nos podamos dotar? Son problemas, todos eles de carácter técnico, que nos levan a situacións que vos dixen ao principio. Por último, a práctica urbanística, como facer, non? É o máis acaído esa pretendida imaxe do plan xeral, ese traballo de escala 1-1, casi temos que meter en caixas enormes unha serie de información brutal que normalmente despois queda depositada e sin ningún tipo de uso real, non? Esa é a forma de facer un bo traballo. A esclerose orzamentaria. Comentaba no seu día Gallego Jorreto que un palacio de congresos ten un orzamento de 1,5 millón de euros, 2,5 millóns de euros, por exemplo, e un plan xeral de 200.000 euros. Por tanto, temos un desaxuste. Como traballar así, non? Cando se fai a cartografía neste país? Quen a fai? Habría que preguntarlle a Xunta de Galiza por que contrata unha empresa, unha corporación multinacional para facer o que é a planimetría un 5.000 do país. Por que non temos nos control sobre ese tipo de ferramentas, non? A prospección de patrimonio intensiva, cando se fai? Faise co plan xeral, hai que facela antes, é un traballo que tiña que estar en funcionamento, retroalimentándose constantemente. Que profesionais temos a noso dispor os municipios, os pequenos,
Non me refiro ás grandes cidades, sino me refiro a concellos pequenos. Moitos non teñen arquitecto municipal, traballan con bolseiros na maior parte das casos. Hai historiador, hai xeógrafo xa, bueno, eso xa é ciencia ficción, hai bióloga, con quen contamos, quen nos axuda? É só o ímpetu do concelleiro e do seu equipo ou do alcalde, que resulta que é arquitecto e entón sabe facer ou enseñeiro. En fin, ou é que vai a decidir o xuiz cantos plans xerais, cantas normativas acaban sendo xudicializadas no Tribunal Superior, no Tribunal... Ese é o modelo de tramitación que queremos para xestionar o noso territorio. Parece que hai certa controversia, non? A realidade é que temos unha práctica urbanística que non xestiona a permuta de territorios, de parcelas, a permuta de propiedade, a cesión, a arbitraxe, esas cousas que teñen que pilotar os concellos, quedan en dique seco, non? E isto de desclasificar o solo, que parece ciencia ficción, vos a poñer un exemplo. Un concello que declara solo urbano consolidado todo unha serie de parcelas. En 40 anos ese solo urbano non se consolida, non se compacta, non se desenvolve, non? En termos da dialéctica temporal. Chegado eses 40 anos, o redactor quere desclasificar, é dicir, quitarlle os dereitos de propiedade privada a esas parcelas que eran solo urbano consolidado. Quen se mete nese tinglado? Uns dereitos que están asumidos, pero que son moi necesarios. Para que? Para evitar os dereitos de especulación que podan ter, as expectativas de crecemento financiero que podan ter nesa parcela os propietarios. Propietarios que pensan que por ter un edificio no centro dunha cidade teñen un plan de pensións. Sempre están a expectativa de que chegue un comprador que realmente lle soluciona a vida, non? Bueno, e sinalo que son pinceladas de problemáticas, non? En canto a solucións, a primeira pregunta, que país queremos? Empezando por cantos queremos ser, cantos somos, cantos imos ser, cantos queremos ser. Vexo que hai moito debate sobre a crise demográfica, si dentro de 30 anos vamos a ser menos de 2,5 millóns de galegos. A pregunta é, cantos somos hoxe en día, agora, hoxe, en Galiza? Contando turistas, contando xente que ven a traballar, contando... O problema a veces non é de unha foto fixa, dun padrón de habitantes, dun censo. O problema é que temos que empezar a introducir nas maneiras de xestionar o territorio as fotos dinámicas. Cantos entran, cantos saen, cantos utilizan, cantos usan o espazo, non? Non tanto cantos están censados. Pareceme bastante esclerótico, non? Como se fora unha película de Indiana Jones, en vez de Arca Perdida, pois tenemos que empezar a construirmos, a buscar a complexidade que perdemos, non? Eses usos sociais que antes existían sobre o espazo e que no futuro teñen que ser outros, non teñen que ser os que había hai 100 anos. Quen pense que podemos volver a recuperar o país verdescente, rumoroso, igual está nunha Arcadia máis fraguiana que revolucionaria, non? Infraestructuras, chegar pronto ou chegar a todas partes? O meu sobrinho quere ir a Fisterra en autobús. Eu lle dixen que iba a ser unha odisea, non? É dicir, realmente, para que queremos chegar pronto a Madrid, temos que empezar a pensar o que pon a última idea, ollo cos depredadores, non? Esa imaxe do centro-periferia. Se nós chegamos en 3 horas de Ourense a Madrid, quen vai a sair gañando? Madrid ou Ourense? Que non vos mintan, cando vos digan que van a sair gañando os dous núcleos, é mentira, non? Sempre é unha forza centrípeta máis forte que a centrífuga, non? Por tanto, pensemos en esas cousas. O outro día en Ourense, 400 millóns de euros para unha variante do AVE para aforrar 4 minutos de desplazamento entre Ourense e Madrid. 4 minutos, 400 millóns de euros. Que poderíamos facer no país en materia de infraestructuras con 400 millóns de euros, non? Non sen as mámoas, non os ríos, por suposto, pero tampouco sin as persoas. Que quere dicir esta idea? Deixemos de facer urbanismo para o home heterosexual, branco, empresario, con aspiracións a burgués, non? Empecemos a pensar nos nenos, Tonucci, a cidade dos nenos. Aquí en Pontevedra saben algo desto, non? Nas mulleres.
os lugares das mulleres, os nomes das cidades que levan, onde están, onde nos sitúa eso, non? Nas persoas maiores, nas barreiras arquitectónicas, hai outra forma de facer urbanismo, non? Segunda idea, máis xestión, menos crecemento. Dicía hai pouco tempo Fariña Tojo e tamén Xerardo Estévez que a mellor política que se pode facer hoxe en día ao noso territorio é deixalo tranquilo por un tempo, que se recupere, que se recicle, que vaya recuperando a súa sensibilidade, a súa forma de ser, non? Coidar o que hai, e pon aí entre paréntesis, comezando por onde ainda hai algo. Eses plans de desenvolvemento rural de dicir, vamos a meter non sei cantos millóns en non sei que sitio, pero se aí xa non hai nada, eso está exterminado. Cartografiemos os lugares onde todavía queda algo e empecemos a construir desde aí. Isto non hai fórmulas máxicas, non? O territorio non é unha mercadoría, evidente, xa non vou a entrar aí, pero despois interésame esa última idea, os plans de xestión, non? Estamos moi centrados en pensar que un plan xeral ou que o urbanismo ten que dar lugar sí ou sí a 3.000 vivendas novas, a 15.000 metros cadrados de solo empresarial ou industrial. Pois o mellor non fai falta pensar en eses termos, sino empezar a non sei cantas res hai, non sei se hai 7 ou 700, eu pois en 3, pero é esa forma de repensarnos a nós mesmos sobre o tecido que xa existe. Bueno, unha proposta imaginada, vale? Para rematar. A mí me gustaría que o urbanismo, que a forma de ordenar o territorio, trascendese o municipalismo, trascendese nos lugares onde sexa pertinente a unidade municipal. Porque, insisto, moitas veces é máis unha unidade de competición que de cooperación. Pensemos, por exemplo, nun conxunto de concellos que son os concellos do Salnés, Pollo, Sanxenxo, Ogrove, Meaño, Ribadumia, Cambados e Meis, conforman unha unidade xeográfica, ademais teñen certa homoxeneidade funcional, tanto en usos agropecuarios, residenciais, turísticos, teñen unha estructura dentro do punto de vista da infraestructural, son 73.000 habitantes, 223 km cadrados, teñen unha densidade de poboación suficientemente potente como para unirse e, ademais, pois estaríamos falando de 7 plans xerais en torno, si fose de economía de aglomeración, 1,5 millón dispoñible de euros para facer un traballo, non? Pensemos en eso. E, ademais, existe unha necesidade conxunta. Equipamentos, dotacións, sistemas xerais, masas forestais, espazos naturais, paisaxe, é dicir, existen unhas necesidades que son comuns a todos os concellos, non? Diredes, isto non se pode facer. Sí se pode facer. Non inventamos, bueno, isto é como está a situación, vedes que hai incluso concellos que non teñen planeamento, como Grove, constame que moitos están tramitando os seus plans xerais novos, pero en xeral temos figuras de principios dos anos dos 2000, non? En fin, isto podese facer nunha proposta imaginada desta maneira. Insisto, estou provocando debate, non quere dicir que esta sexa a solución. Plan territorial integrado de 7 concellos. Un plan territorial integrado con regulacións, con determinacións vinculantes. Non pode ser un documento consultivo, non? Que está presente esta figura na Lei de Ordenación do Territorio famosa, que, por certo, Feijóo dixo que para esta legislatura que iba a facer unha nova Lei de Ordenación do Territorio. Veremos a ver que se lle ocorre. Unha parte deste plan territorial integrado, pensemos que o fai a Xunta, en relación con unha empresa ou con empresas, é dicir, ese 1.400.000 euros do que falábamos o fai desta maneira. Lóxicamente, un documento de diagnose no que podemos artellar unha participación cidadá ex ante, é dicir, previa por parte dos concellos, promovida unha participación cidadá real, cunha cartografía e uns microdatos que nun país serio faría pois un instituto de estudos territoriais a disposición da cidadanía, non? E non a disposición das empresas, non? Esta parte do traballo pois faría a estrutura orgánica e os sistemas xerais, é dicir, a clasificación do solo, incluído os solos núcleos rurais, importante,
Por qué? Porque nos volven todos os redactores con normativas e con métodos para delimitar os núcleos rurais. Si eles nun conxunto como esta Península do Salnés temos núcleos rurais todos bastante similares e todos con unha tipoloxía similar, para eles vai a ser moito máis fácil de facer cando se fai por economía de aglomeración, non? Fan o estudo económico e, por último, un plan xeral de patrimonio, é dicir, unha sorte de prospección extensiva. Esta é a parte que, coa participación, lóxicamente, dos concellos, sería o que atinxe ao todo o conxunto da Península do Salnés. Queda facer a segunda parte, a que fan, lóxicamente, os concellos. Con ese gran traballo previo de diagnose de estrutura orgánica, de sistemas xerais, non fai cada concello os seus, sino que se poñen de acordo. Póñense de acordo nas dotacións, onde vai haber un equipamento, un polideportivo, un instituto. O territorio é permeable, non o podemos dividir por pequenas leiras, non? Farían a ordenación pormenorizada, os usos, a regulación de usos e, polo tanto, as determinacións e todo o que ten que ver coas ordenanzas de solo urbano e poño entre interrogantes os ámbitos de solo urbanizable, si é que ten que haber, porque o mellor non os ten que haber, simplemente hai que desenvolver os que xa están previstos, non? Os sistemas locais, lóxicamente, e a prospección intensiva. Por certo, todo este traballo, falando con hasta 5 concelleiros de urbanismo, dixeron que o farían eles dentro do concello, sin contratar a ninguna empresa. É dicir, o farían como un traballo propio do seu ámbito, non? Por tanto, fixadevos que desta maneira temos o territorio en primeiro lugar. Por qué? Porque nesta parte, que é a parte de diagnose de estrutura orgánica e demais, aí é onde se completa a unidade morfolóxica, a unidade xeográfica e social que é a Península do Salnés. E logo cada concello fai o tecido máis pequeno, non? Desta maneira, xa remato, pois teríamos máis coherencia territorial nun ámbito máis grande, reducimos a competencia e practicamos a cooperación, é unha reflexión para as persoas. Por qué? Porque non estamos poñendo antes de nada o crecemento e o asfalto, unha planificación en función das necesidades e non en intereses de parte, pon freo ás ocorrencias e a determinadas tentacións especulativas, en fin, é unha visión máis a longo prazo e que procura, polo menos, imaginar outro modelo. Insisto, non é esta a solución, o mellor, pero é unha motivación para que teñamos un debate, non? Pois nada, moitas gracias. Agradecese as propostas, ademais, así concretas para pensar e discutir en base. E agora, o seguinte poñente, Xosé Allegue, el doutor arquitecto, estudiou na ECHAC, en Coruña, e traballou dende o 93 a 99 na oficina de rehabilitación do Consorcio de Santiago. Polo seu traballo ali recibiu varios premios, entre eles o Europa Nostra, o Premio Europeo de Urbanismo, o Gubbio, todo polo seu traballo de rehabilitación do Centro Histórico de Santiago. Dende o 99 agora é xefe da Oficina de Supervisión de Proxectos e Infraestructuras do Consorcio de Santiago. Ademais representa ao Consorcio nas xuntanzas do Grupo de Cidades Patrimonio. E tamén, desenvolve traballo cultural dentro do Colexio de Arquitectos de Galicia, e logo ten a súa parte activista, participa en Galiza non se vende, SOS Courel, unha persoa que sempre está disponible para botar unha man, digo eu que sei de boa fe, que sempre está disposto a botar unha man para o que sexa, deixo vos con él. Gracias, escoita, sí. Gracias, Alexandra, pola presentación, gracias a En Marea polo convite. Esta primeira imaxe, teño unha presentación cargada de datos, de maneira que podría estar entre 10 minutos e 2 horas, pois o que sexa necesario. Vou procurar reducir a 15-20 minutos. Fabuloso, moitas gracias. Sí.
para que teñamos un pouco de tempo para falar, que a mí me parece, creo que máis interesante o intercambio. A máis eu estou máis interesado en escoitar a Emma e que en contar eu, que eu xa me sei o rollo. Bueno, eu, aparte de agradecer a invitación, eu creo que é un luxo estar en este espazo, un espazo con gran valor histórico en Pontevedra, donde departiron amigablemente, pues, seguramente Castelao, Cabanillas ou Alexandre Bóveda, e que dentro da pedagogía que pretende inspirar esta intervención, creo que nos é moi útil para facer ver como efectivamente o que di esta pintada nunha rúa de Sao Paulo obedece á realidade. As corporacións financeiras se foron apropiando dos centros das cidades e efectivamente na práctica este edificio demostra un pouco o que pretendo contar hoxe nesta charla, que o arquitecto da cidade é o capital. Bueno, hoxe falar de capital igual pode parecer un termo un pouco desfasado, pero eu son dos que reivindico que en absoluto. Precisamente en Sao Paulo hai 2 anos decía Harvey, este xeógrafo e sociólogo comunista de origen británico pero afincado en Estados Unidos, bueno, unha conferencia que está colgando na rede, eu extruxen estas 2 frases. Dice que as cidades convertéronse nun medio para que o capital excedente estancado nos fondos bancarios pode investir, e que as cidades xa non están organizadas para que a xente poida vivir con calidade de vida, senón para que o capital poida producir o maior beneficio. Eu creo que temos que ser todos, ao que supoño que entre os presentes hai moita xente que ven do ámbito municipal. Despois, se temos ocasión de falar con Pepe, eu concordo absolutamente co que acaba de decir, que temos que trascender ese ámbito municipal. Ahora estamos en esta escala, pero hai unha continuidade absoluta das escalas e temos que ir do xeral ao particular, eso concordo, pero ahora vamos a centrar en este ámbito. Eu creo que vou, insisto, decir porque tamén o subtítulo da charla é invitación á política. A política no sentido etimolóxico da palabra, non? Que significa basicamente o goberno das cidades, desde o punto de vista etimolóxico, e nós estamos en eso, na política, e eu reivindico este término de poliética sempre que teño oportunidade de falar, porque significa efectivamente o modo correcto, o modo de facer ben as cousas na cidade, que é no que estamos todos os que nos dedicamos á xestión municipal, non? Bueno, como efectivamente a xornada, esta parte da xornada fala de que é urbanismo e que é urbanismo, eu gústame, igual é un pouco unha deformación da miña época como docente, pero me gusta avanzar un pouco do que vou falar, non? Esta pequena definición de urbanismo, unha referencia ao que significa as capturas das políticas de planeamento e vivenda, que é o interese público, un tema crucial no ámbito da decisión política. Que significa o dereito á cidade e o dereito á vivenda? Habitualmente falo tamén de dereito ao territorio, isto xa falou espléndidamente Pepe Constenla, polo tanto vou obvialo, pero hai esa continuidade, dende logo. Unha pequena referencia ao que significan os procesos de xemonización dos valores urbanos e esa defensa do capital social e do capital fixo da cidade e do territorio. Bueno, aí non eliminei o do territorio, escapouseme, Pepe. Hacia unha nova economía local ligada ao que Pepe contaba tamén na última diapositiva, ligada á recuperación do que xa temos, á rehabilitación e ao traballo co xa existente, e unha reflexión tamén moi breve, porque xa Emma nos vai falar do que significa a vivenda, da vivenda de Galicia. O estado de cuestión, hai unha serie de cuadros con datos, tamén pasarei moi por riba, e despois un par de reflexións a modo de conclusión. Como pasabas isto, Pepe? Simplemente dándolle aquí, non? A ver... Vamos a ver, se non lle dou co ratón, vía, aí está, veña. Bueno, que é urbanismo? Bueno, a idea que temos, isto introduciuno tamén Alexandra Fernández, moi acertadamente ao inicio. Este é un arquitecto, bueno, fallecido, un dos máis importantes arquitectos do Estado no século XX, que decía con moita ironía que hoy el urbanismo consiste lamentablemente en hacer ricos a unos cuantos con un lápiz. Isto está totalmente vixente. Todos sabemos que a capacidade legislativa dos concellos se basa sobre todo na redacción de planeamento. Evidentemente, as decisións que toman técnicos e políticos, pois, por lo tanto, intoxican o verdadeiro significado do que é urbanismo, que desde o punto de vista dos que traballamos co urbanismo, en este caso na xestión, pero tamén na docencia, para nós é unha disciplina que busca o ben común, que analiza de todos estes aspectos, desde o hábitat natural hasta o territorio, etcétera,
que implica todas estas escalas e que, sobre todo, propón. O urbanismo é unha disciplina que pretende favorecer a millora da calidade de vida das persoas. Isto me parece clave, porque a idea que temos do urbanismo é a dunha disciplina que consiste en construir e facer ricos aos poucos con un lápiz, como decía moi acertadamente Fisac, non? En este sentido, bueno, este concepto da captura das políticas non é un concepto meu, é un concepto de un politólogo norteamericano que se chama Schaeffer, que fala xustamente de que realmente o modo máis grave e máis profundo de corrupción non é aquel das corruptelas, das comisións, etc., sino a da captura do aparato legislativo, é dicir, na medida en que a conexión entre quens se ocupan da redacción das legislacións diversas, e en este caso o ámbito do urbanismo municipal, é un tema clarísimo, está capturada polos intereses dos seus financiadores, dos seus colaboradores, etc., se vai a legislar a medida, o famoso urbanismo a carta que se fixo en Valencia, que se fai en moitos concellos, e polo tanto a corrupción se produce de modo legal, e isto é un tema clave, non? É dicir, a corrupción está implícita precisamente en ese proceso de captura das políticas en xeral e, polo tanto, tamén das políticas urbanísticas. Xa vos dixen que iba a pasar un pouquiño por riba, porque podríamos dar unha charla solo da diapositiva anterior, xa a teño dado, pero non é o caso. Realmente a concepción do urbanismo público no Estado se inicia precisamente no mesmo ano do bo norteamericano, coa lei do solo que redacta este señor, este Pedro Vidagor, que era un arquitecto que efectivamente tiña unha importante concepción do público, a que se podía ter en esa época, dende logo, de inicios do réxime franquista, e que, dende logo, introducía en aquela primeira lei do 56 conceptos ligados ao intercambio entre as concesións que desde a lei se facía ao interese privado para favorecer tamén un retorno cara ao interese público. Bueno, era un inicio, evidentemente, esta lei, a lei do solo, hasta a lei actual, son leyes todavía capturadas, digamos que favorecen, desde o meu punto de vista, o interese privado máis que o interese público. Pero claro, xusto pouco despois, o Generalísimo decidiu nomear ministro de Vivenda a este señor, que tamén era outro arquitecto, por certo, xa van dous, José Luis de Arrese. Este señor, aí o vedes co seu gorro da falanxe, era un falangista destacado, foi ministro de Vivenda e foi, digamos, o primeiro que empezou a pervertir esta idea de Vidagor da lei do 56 con aquela famosa frase que lle dixo ao Generalísimo: hagamos a los españoles propietarios e tendremos un país de súbditos. Eu creo que estamos todavía en esta línea. Eu creo que o Estado español, Galicia en particular, é un dos países da Europa avanzada con un máis baixo índice de vivenda pública en aluguer, non? Esa loita pola propiedade é un dos... e sobre todo a ausencia de vontade da administración de control do mercado do solo é o que impide a patrimonialización por parte da administración con vivenda propia para facer políticas de vivenda social, de vivenda pública, que é o que en países europeos se leva realizando moitos anos. É dicir, a transición, o propio Xosé Manuel Naredo, este economista que coñecedes seguramente todas e todos, en este libriño do 2010, El modelo inmobiliario español e sus consecuencias, xa fala de que tampouco se produxo no ámbito do urbanismo a transición famosa democrática. É dicir, a cidade continúa formándose, que non gobernándose, di, cos mesmos mecanismos e a mesma lógica que protagonizaron o boom urbano dos 60 e 70 do século pasado. Decía agora esta directora dese periódico llamado El País, en 2006 falaba da notable indecencia intelectual que parece ya hacer una transición en el urbanismo y la arquitectura en este país, con el resultado de un territorio cada vez más destrozado y recuperable. Está reproducido artigo completo, está en la red. Decía ella en aquel momento: ¿qué ha pasado con los alcaldes, urbanistas y arquitectos que en los años 80 advertían contra esta locura? ¿Qué ha sido de aquellos alcaldes y de aquellos especialistas que luchaban por un urbanismo comprometido, etcétera? Bueno, desaparecidos en combate. Esto é o que hai, non? Ao servicio dos intereses especulativos e inmobiliarios. Claro, todo isto pasa porque, efectivamente, no ámbito municipal, tamén en outros ámbitos, un dos problemas que Federico Aguilera Klin, que este economista palentino, economista especialista en agua, pero afincado en Canarias hai moitos anos, refire como decálogo de características de decisiones autoritarias o indicadores de deterioro da calidad da democracia. A mí me interesa sinalar ese que está en vermello, 3, declaración fraudulenta del interés público. É dicir, este é un dos temas claves na toma de decisións políticas e que en aqueles sitios onde se está na oposición
teño un caso, por falar de casuística concreta, unha concelleira da oposición dunhas mareas, dunha vila de 10.000 habitantes de Galicia, en fin, non ven ao caso ahora, falaba onte con ela precisamente porque queren no seu concello un concello de 10.000 habitantes con aproximadamente 1.000 vivendas baleiras, redondeando datos, e en proceso de decrecemento demográfico queren promover unha iniciativa de 100 vivendas ailladas porque moita xente quere deixar de vivir no piso, por lo menos eso é o que defende o alcalde do PSOE, para irse a vivir a unha vivenda unifamiliar, nun concello que é disperso, que non ten un núcleo central consolidado, etc. E claro, eles mesmos non ven moi claro se iso está ben ou está mal. Claro, non é doado, non? Pero eu lle simplificaba e dicía, vamos a ver, en no suposto caso de que esa iniciativa favorecera a alguén, bueno, hai máis argumentación, non? De feito, lle estiven asesorando entre onte e hoxe, conversas de onte e hoxe, xa vos digo, a canta xente beneficia, a 100 familias, 300 personas, e hai 10.000 personas no concello. Bueno, pois ahora te vou decir un listado de razóns polas cais prexudica ás outras 9.700, non? Pam. Entón, que é o ben común? Que é o interese público? É unha cuestión interesante, en fin, xa vos digo que non vou pararme, aquí desenvolvo cuestión que xa comentou Alexandra, o tema da democracia espacial. Eu quería incidir en este concepto do que xa falou Alexandra ao inicio, o dereito a vivir, bueno, no mellor espazo da cidade. Por que se produce a segregación social? Por que a xente máis rica vive no centro e a xente pobre vive nas periferias urbanas? Polos servicios, pola proximidade, polo tempo. Ao final, a cuestión do tempo é crucial, como decía tamén Pepe, é dicir, os tempos de transporte entre o lugar de residencia, o traballo e o ocio, ese triángulo, determinan, entre outras cousas, a calidade de vida dun concello, e por eso se producen estes procesos de segregación espacial, para o cal, no ámbito municipal, temos moitas armas coas que loitar, non? Bueno, que vai a favor, que vai en contra. Creo que é moi necesaria esta pedagogía sobre o que significa o interese público. Non vamos a profundizar. Solo quería poñer un exemplo que poño sempre, igual algún xa mo comentáchedes, que é un caso en Sevilla. Esta placiña que se ve aquí está detrás da Praza de España, vedes o edificio aí abaixo a esquerda da Praza de España. Este chamase o campo de San Ildefons, de San Sebastián, o Prado de San Sebastián, que se conseguiu manter como zona verde a través de loitas veciñais nos anos 50, 60, 70, e no que o alcalde socialista Sánchez Monteseirín decidiu ubicar este edificio que vedes aquí á dereita, que é unha biblioteca universitaria dunha arquitecta inglesa de origen iraní, fallecida hai uns poucos anos, premio Pritzker, Zaha Hadid. Ben, o argumentario de Monteseirín consistía en decir que a biblioteca universitaria era de interese público, defendía o ben común, mentras que os veciños que levaron o tema ao xulgado decían que non, que o que era de interese público era manter a zona verde. A sombra en Sevilla, como sabedes, vale 10 veces máis que aquí, e o arboredo tamén, non? E, polo tanto, esa batalla se plantexou, chegou hasta o Tribunal Superior de Justicia de Andalucía, hasta o Tribunal Supremo, que fallou dicindo que la amplia libertad de elección, planificar urbanístico, efectivamente recoñecendo a discrecionalidade do planeamento urbanístico, pero decía o Supremo que la protección de las zonas verdes, fundamentalmente cuando se encuentran en el centro de las ciudades, como es el caso, nacen de la función que cumplen y tal igual, e polo tanto falla a favor dos veciños, obligando ao Concello e á Universidade a demoler un edificio que xa levaba gastados máis de 4 millóns de euros, non? É dicir, esta é unha sentencia exemplar, pero que evidencia, claro, que decía Sánchez Monteseirín, decía que la biblioteca, está aí abaixo puesto, respondía a los intereses generales, mientras que su paralización era fruto de los legítimos intereses particulares de los vecinos. Fabuloso, que modo de pervertir o argumento, non? E precisamente de, como decía Aguilera Clink, de facer unha declaración fraudulenta do interese público. Bueno, falamos sempre de dereito á cidade. Que é o dereito á cidade? É un concepto acuñado por este señor, Henri Lefebvre, un economista, sociólogo, en fin. No ano 68 publica este libro, Derecho a la ciudad, donde di basicamente que restaurar o sentido da cidade é instaurar a posibilidade do bon vivir para todos e facer da cidade o escenario de encontro para a construción da vida colectiva. Un tema polo que temos que batallar. Este concepto de dereito á cidade o desenvolve tamén Harvey, ao que fixen referencia ao inicio, e dice que é fundamental que o dereito á cidade non simplemente o dereito ao acceso ao que xa hai, sino basicamente o dereito a cambialo. E este recoñecemento da necesidade do dereito a cambialo é unha cuestión que eu reivindico e na que estamos todos nos nosos concellos, non? Outro
outro dos grandes no ámbito do urbanismo é Horacio Capello, outro comunista tamén, Capitalismo, Morfoloxía Urbana, fala basicamente do equilibrio entre os axentes productores do espacio urbano, non? Como decía ao inicio, a apropiación do espacio urbano e do espacio central da cidade, do propio patrimonio central da cidade que exemplifica este edificio, como vos decía, e evidencia que, bueno, no ano que publicou este libro, no 75 se ocorría, pero evidentemente hoxe igual todavía gañaron peso realmente os cidadáns, digo, respecto a outros axentes urbanos a conformación da cidade nestes últimos lustros, claramente non, os axentes privados siguen prevalecendo na construcción do espacio público da cidade. Bueno, despois hai un montón de declaracións de boas intencións de alcaldes, etc. Carta Mundial polo Dereito á Cidade, Barcelona 2005, conclusións, o exercicio pleno da cidadanía, a xestión democrática da cidade, a función social da propiedade, facer o ben común predominante sobre o dereito individual da propiedade, etc. En fin, sempre boas intencións, os diagnósticos están todos feitos, o problema é como nós podemos levar adiante estes principios nas sociedades. A propia Carta Atlántico de Donosti, onde fala de privilegiar la heterogeneidade social en las políticas de urbanismo, prestando especial importancia a unha oferta diversificada de viviendas, limitar la expansión urbana en beneficio de unha modelo de ciudad compacta, conceptos que todos los técnicos temos claros, pero que tropezan, lóxicamente, con esta captura das políticas urbanísticas que se producen nos concellos. Un tema clave é o da reconstrucción da sociedade civil e a búsqueda de emancipación social. Bueno, esta é unha foto dunha charleta que dimos un compañero arquitecto, Iago Carro e máis eu, no 15M nos cantóns da Coruña, aí falando precisamente destas cuestións, dereito a vivenda, corrupción, urbanismo e tal. Bueno, unha das experiencias máis bonitas que eu vivín na miña vida profesional e que eu creo que foi exemplar en ese sentido de reconstruir unha sociedade civil como a coruñesa que estaba desfeita polos anos de vazquismo, non? Bueno, falamos do dereito a vivenda, este é un tema que tampouco me vou parar, porque eu creo que seguramente falará Emma despois, pero a ligazón entre as políticas de vivenda e a especulación, nuns cadros que eu aquí, bueno, teño cuadros de Ferrol, alá onde vou, pois fago, non tiven tempo de facelo de Pontevedra, que podía telo feito, leva o seu tempo, pero falando un pouco de como se produce, isto é un cuadro de elaboración propia, como todos os que están aquí, falando de que a produción de vivenda privada non está en absoluto ligada á satisfacción dese dereito, posto que vivenda no mercado libre que se vende pois a precios libres e, polo tanto, sigue habendo 8.000 familias na Coruña, había nese momento 24.000 personas demandantes de vivenda protegida, cando hai 7.000 vivendas baleiras. Ese mesmo caso podíamos aplicar a Coruña, Lugo, Pontevedra, etc. E, polo tanto, se evidencia que as lógicas de produción no mercado de vivenda non teñen nada que ver ca satisfacción do dereito recoñecido constitucionalmente, non? Que significa isto? Da defensa do capital social. Bueno, o desenvolvemento e a legitimación dos dereitos cidadáns para este cambio social que se demanda, este gran potencial que teñen as políticas urbanísticas de favorecer a transformación e o cambio social, pasan necesariamente por tres pasos. Primeiro, un proceso cultural de hegemonía dos valores. Bueno, todos os que nos empeñamos en facer pedagogía sobre estas cousas e incidimos moito en este primeiro paso, que realmente é necesario. Despois, claro que ten que haber un proceso social de movilización ciudadana, polo cal os que facemos pedagogía tendemos tamén a implicarnos como activistas para chegar a este segundo paso tamén. E, por último, proceso político institucional para formalizar os consolidados e desenvolver as políticas para facelos efectivos. Os que ademais traballamos na administración, pois empuxamos tamén en este terceiro paso. Pero, digamos que temos que ser conscientes nos nosos concellos en que punto estamos e non se pode pasar un paso sin o anterior. É dicir, moitos dos gobernos do cambio que chegaron agora, que chegamos aos concellos, pretendemos xa establecer os procesos políticos institucionais, pero resulta que non houve os procesos sociais que o demandaran, nin o proceso cultural previo. Polo tanto, nos atopamos que non hai resposta cidadán, nin apoio cidadán, que é previo, é dicir, se non as cousas non saen de abaixo arriba, e temos que pensar que estes primeiros 4 anos ten que haber unha pedagogía e un traballo de base que é fundamental, porque as políticas urbanas non se desenvolven en 4 anos, necesitan 12, 14, 16, 20, e polo tanto espero que podamos gobernar todo ese tempo, senón sufriremos o que pasa aos de Ferrol, por exemplo, non? Que cada 4 anos cambian de goberno e entón a cidade está sumida nun marasmo, non? Falaba do capital social, bueno, que é a definición, o conxunto de normas, redes, organizacións que contribúen á cohesión, ao desenvolvemento do benestar da sociedade, así como a capacidade de modificar a realidade social e económica coa finalidade do ben común. Isto é un tema clave, o sea, nós desde os gobernos municipais
tamén desde o goberno da Xunta, desde os gobernos onde esteamos, temos que empeñarnos en defender este capital social, en favorecer o seu desenvolvemento e consolidación, porque é o que vai favorecer estes procesos que non van a facilitar despois a toma de decisións, non? E en este sentido, estes dous modelos de cultura política, a democracia participativa cívica, onde o cidadán desexa participar nos procesos e convertir a caixa negra do urbanismo, en xeral, da decisión do sistema de decisión de políticas públicas en algo transparente no que se participe, ou o sistema no que vivimos, que é o de democracia clientelar de súbditos, de chamo, non? Donde as decisións proveñen da caixa negra e un output que os cidadáns nos comemos con patacas, non? Xa falamos de corrupción, esta é unha fórmula que fala que efectivamente a corrupción depende do monopolio da decisión, da discrecionalidade na toma de decisións, o sea, a desregulación, podría ser esa D tamén, menos a transparencia e a rendición de contas. Isto se dá sempre e temos que ter claro que no ámbito do urbanismo esta fórmula foi sempre así en casi todos os casos, non? Polo tanto, se producen inevitablemente procesos de obsolescencia programada polo propio planeamento da cidade central, e esta batalla pola democracia espacial que vos decía, pois ten que basarse en obxectivos de regeneración da cidade consolidada, como decía moi ben Pepe ao inicio, de rehabilitación física, recuperación poboacional, reequilibrio funcional, recualificación medioambiental, reactivación económica. Outra das mentiras que nos contan é que o crecemento periférico das cidades, a promoción inmobiliaria favorece a creación de postos de traballo. Falso. Este grupo de traballo de rehabilitación capitaneado por Abel Cuchí e Peter Sweetman, digamos que desmenuza moi ben, e teño varios datos aquí, ahora non me vou parar, que realmente o traballo de recuperación da cidade consolidada xenera moitos máis postos de traballo. É dicir, isto sabemos os arquitectos, eu traballo en rehabilitación, basicamente, nunha obra de rehabilitación o 70% do orzamento da obra se adica a man de obra, mentres que o 30% se adica a materiais. Mentres que en obra nova se invirten as porcentaxes, o 30% se dedica a mão de obra e o 70% a materiais. Iso significa que nas obras de recuperación da cidade, tanto reurbanización como rehabilitación, se xeneran un 30, un 40, un 50% máis de postos, según a obra, de postos de traballo que nos edificios de nova planta, non? Bueno, a composición do grupo, algunhas cifras que eu facía sobre a Coruña, botas contas das vivendas baleiras, multiplicas polo precio metro cuadrado e te sale a cantidade de cartos que se xenerarían en traballo, que despois o propio XDR fala de, en diversas fontes, os postos de traballo que se xeneran por millón de euros investidos en obra de rehabilitación. Polo tanto, que non nos vendan motos con esta cuestión. En fin, quería referirme tamén á periodización do gasto público con criterios sociais. Esta obra de rehabilitación da que falaba implica a distribución do gasto con criterios dispersos, non a concentración en grandes empresas que realizan as grandes infraestructuras, sino que hai pequena empresa que favorece a consolidación do tecido económico local. E despois hai unhas cifras sobre Dende Galicia, que non me vou a parar, pero que inciden no mismo que xa expresou o cuadro da Coruña, tamén son cuadros de elaboración propia, e evidencian que a política de vivenda sempre estivo máis relacionada con negocio inmobiliario que ca satisfacción do dereito constitucional, non? En definitiva, eu creo que hai que reivindicar esta acupuntura da cidade que reivindica o alcalde arquitecto de Curitiba, que foi alcalde arquitecto de Curitiba en 2003, que fala de pequenas intervencións e non de grandes feridas na cidade. Ese small is beautiful do pai da economía ecolóxica, que foi Schumacher en este libriño do ano 73, con esta reivindicación do pequeno, o pequeno máis repartido, máis xusto, os pequenos núcleos frente ás grandes cidades, os pequenos comercios frente ás grandes superficies, en definitiva, as pequenas accións frente ás grandes intencións, non? Este é un exemplo de Compostela, de recuperación dun edificio. E, por último, xa, como última diapositiva, a modo de reflexión final, diría que o verdadeiro deber do administrador dos valores urbanos, o sea, urbanista, é, polo tanto, de ser educador máis que técnico, e a súa verdadeira tarefa non é a de crear unha cidade, senón crear un conxunto de personas que teñan o sentimento de cidade. E este sentimento confuso, fragmentado en dúcias de miles de individuos, darlle unha forma na que cada un poida recoñecerse a sí mesmo e a súa propia experiencia de vida social, decía Giulio Carlo Argan, o arquitecto comunista italiano, no ano 83. E, por último, unha cita de Harvey en Urbanismo e Desigualdade Social, que dice que, en definitiva, todos nós, en certo modo, somos arquitectos, individual e colectivamente, facemos a cidade e o territorio,
a través das nosas accións cotidianas, o noso compromiso político, intelectual e económico, que é justamente no que creo que estamos todos hoxe aquí. Moitísimas gracias pola paciencia e disculpade a premura. Moitas gracias, Allegue. Agora imos xa a escala máis pequeniña, non menos importante, escala máis reducida pero non menos importante, que é a de máis vinculada ás políticas de vivenda, e para eso temos a Emma López Baúd, que é arquitecta tamén pola, bueno, ela é arquitecta pola SAM, profesora na Universidade de Arquitectura de Coruña, tamén dá clases no máster de paisaxismo Juana de Vega, e ademais pois tamén traballa no ámbito da investigación. De feito, unha das súas investigacións é centrada nos procesos de abaixo a arriba, dende a escala da paisaxe ata a escala da vivenda, non? E creo que agora vai ser reducir un poquinho máis a esa parte da vivenda, que, como sabedes, é un tema que está moi de actualidade, non deixa de estar de actualidade, porque cada vez parece máis difícil poder ter uns alugueiros accesibles, non? E o problema da vivenda vai seguir estando presente porque non está resolto, non? Entonces, moi de actualidade o tema. Venga, gracias. Bueno, la verdad es que yo me voy a centrar en lo pequeño, en el small is beautiful, y lo primero que me gustaría plantear es el título de esta pequeña charla, ¿no? Que voy a intentar que sea más breve de lo que yo pensaba, ¿no? Ante la pregunta ¿qué urbanismo? Mi pregunta es la siguiente, ¿no? ¿Qué vivienda tenemos que pensar? Ay, ¿cómo la pasa? Vale. Primero, situar, ¿no?, ese concepto entre el urbanismo y la vivienda, entre la ciudad y la casa, ¿no? Es un tema que se ha tratado a lo largo de la historia de la arquitectura, ¿no? Ya Alberti decía que la ciudad es una gran casa y que la casa es una pequeña ciudad, y después del movimiento moderno, por ejemplo en manos de Van Eyck, bueno, pues esta analogía, ¿no?, entre la ciudad y la casa, que él representa como la analogía entre el árbol y la hoja, ¿no?, nos lleva a pensar en esa manera de relacionarse las dos situaciones, ¿no? Entonces, como comentaba, después de ese movimiento moderno, ¿no?, muy zonificado, que arrasó con lo existente, que está, digamos, definido desde la eficiencia, ¿no?, de la vivienda como una máquina de habitar, ¿no? Bueno, pues surge una reacción muy fuerte desde el Team TEM, que es parte de ellos son Van Eyck y los Smithson, que aparecen en esta foto, ¿no?, que es muy significativa porque sacan las sillas, ¿no?, de la casa y se fotografían en la calle, ¿no? Un poco continuando esta línea conceptual de relacionar el dentro-fuera, lo privado con lo público, ¿no?, espacial, temporalmente, ¿no? Otras personas que trabajan en esta línea, y creo que es muy interesante que ahora haya un resurgimiento de los paseos de Jane Jacobs, esta activista, socióloga, urbanista, que se planta frente a ese urbanismo que comentábamos antes, ¿no?, de tablero técnico, realizado por supuesto por hombres, blancos, hetero, que arrasa un poco con lo que es la vida, ¿no? Empieza a haber preocupación por cómo se vive realmente la ciudad. Ella habla una imagen muy bonita sobre el ballet de las aceras, ¿no? Cómo la vida, ¿no?, el bienestar de un barrio se vive, o sea, se sabe por la vida que sucede en las aceras. Si no hay vida, si todos están encerrados en sus urbanizaciones y en sus casas, es un barrio que no tiene bienestar. Si por el contrario los niños juegan en las aceras, se produce ese intercambio de la gente paseando a los perros, que se para, hablas con el que te cruzas todas las mañanas paseando al perro, y se establecen ese tipo de relaciones, esas relaciones que construyen finalmente la vida urbana. Esa es la ciudad, ese es el urbanismo que quizás hay que prestar en cierta manera atención, ¿no? Y luego hay concreciones materiales de todos estos procesos, ¿no? Os traía el ejemplo de este concurso que se produce en Viena en los años 90, en el que se trabajan, es un concurso abierto solo a arquitectas,
que se trabajan desde la vivienda hasta el urbanismo y se produce toda esa gradación de interrelaciones entre los espacios privados, absolutamente privados, los espacios comunitarios dentro del edificio y los espacios calle, plaza y modificación del urbano. Entonces, como vemos, estos procesos sí que establecen esa relación entre estos dos conceptos, entre ciudad-casa, entre lo urbano y la vivienda. Nombrabas antes a Lefebvre, ¿no?, el derecho a la ciudad, y también en esas analogías entre ciudad y vivienda podemos hablar de ello, ¿no? Por supuesto, ahí nos lo establecen los derechos humanos, la Constitución española, también la Ley de Galicia, lo que queráis, pero se limitan a decirnos que tenemos derecho a una vivienda digna y poco más, ¿no? O sea, ¿y qué entendemos por una vivienda digna? Un techo, 4 paredes y con eso ya tenemos una vivienda. A mí me interesa más esta definición, ¿no?, que dice que hablaremos del derecho a vivienda como forma de acceso a unos recursos cruciales para garantizar nuestra independencia socioeconómica y con ella un conjunto relevante de certezas que nos permiten construir trayectorias vitales realmente propias. Hablaremos del derecho a la vivienda, por tanto, como una reapropiación de una parte determinante del espacio público, un espacio público de lo que precisamente estamos privados, ¿no? Entonces, esas analogías, tanto a nivel urbanístico, a nivel arquitectónico, a nivel de derecho entre ciudad y vivienda, es realmente las que me interesan. Deberían ser los organismos públicos, ¿no?, quienes garantizasen estos derechos que nos son otorgados, pero no estamos viendo que no está funcionando y tenemos muchos problemas. El marco conceptual donde me sitúo para afrontar esta aproximación a otro tipo de viviendas, digamos, utilizo las ideas de Nancy Fraser, ¿no?, en su libro Las escalas de la justicia, en el que habla de sus 3 famosas R's, ¿no? En la democracia es el reconocimiento de derechos, la redistribución de la riqueza y la representación política, ¿no? Es una democracia mucho más compleja de la de ir a votar cada 4 años. Y si aplicamos esta estructura, estos elementos a lo que corresponde a la vivienda, podemos hablar, como hemos hecho, ¿no?, la vivienda digna como derecho, una vivienda que no es mercancía ni producto financiero y una vivienda como proceso, que es quizá el punto que todavía no ha salido en esta charla, ¿no? Pues, por supuesto, la vivienda en nuestra sociedad en ese momento es un mercancía, producto financiero. Luego veremos que el 57% del suelo listo para edificar está en España en manos de entidades financieras y del Sareb, ¿no? Prosiguen con el fango, ahí estamos. Y no es un producto financiero con el que puedan realizarse cierto tipo de especulaciones. Siempre que lo liguemos, ¿no?, a ese concepto de desarrollo de la vida, rompemos con estos esquemas, ¿no? Me gustaría centrarme en el tercer elemento, ¿no?, en la vivienda como proceso. Si pensamos, la vivienda, en vez de ser un producto que nos lo dan acabado y que tú compras, ¿no?, como cuando compras en Amazon, tienes unos zapatos y los cobras y ya puedes usarlos, ¿no? Y lo empezamos a pensar como un proceso, empezamos a trabajar otro tipo de agentes, otro tipo de dinámicas, ¿no? Pasamos de tener un rol absolutamente pasivo a tener un rol más activo, ¿no? Tanto los que van a ser los futuros habitantes como los agentes que pueden intervenir en ellos, ¿no? Podemos hablar de lo que es producción social del hábitat. Y es un poco que tú también has apuntado estos temas, ¿no? Esa conexión, bueno, ese rol activo tanto de futuros habitantes, tanto estos agentes que deberían tener como fin no lucrarse, sino generar toda esta producción de vivienda y de hábitat como un proceso cultural y social, ¿no?, como tú indicabas, José. Entonces, frente a este producto ya cerrado, planteamos dinámicas como las que recogen la panadería en este
diagrama que intenta explicar o intenta que visualicemos la vivienda como proceso, ¿no? Y como un círculo, ¿no? Una economía casi circular de producción de vivienda, de reutilización, de rehabilitación, temas que ya han ido saliendo, ¿no? Y que establece como varios niveles, ¿no? Un nivel de, digamos, más ligado al ámbito arquitectónico, a nivel espacial tipológico, pues que las viviendas puedan ser flexibles, cómo podemos hacer que crezcan o que decrezcan según las necesidades de las personas, o también a un nivel participativo, cómo podemos hacer que la gente participe, cuáles son los grados de participación de los futuros habitantes en el desarrollo de sus futuras viviendas, o qué nivel de organización y gestión tenemos, si se trata de una ocupación, de una cooperativa, a parcería urbana. Bueno, hay diferentes tipos de modelos, ¿no? Como una gran constelación. Os traía un ejemplo súper rápido, porque no es en el que me quiero centrar mucho, ¿no? También realizado por los de la panadería, que es así de simple, ¿no? Diseñan una estructura y en el proceso de construcción se introducen ciertos cambios que van sugiriendo los propios habitantes, de acabados, de distribución de los espacios, una cosa que parece que es bastante lógica y que no es nada habitual, ¿no? Tú tienes unos planos cerrados, los vendes o los compras. Tienes una vivienda construida, la vendes o las compras, no hay opción. Y sí que, bueno, a través de este proceso, ellos vieron que siendo totalmente privado, siendo muy pequeño y bastante controlado, pues lo podían gestionar y los habitantes hasta cierto punto podían determinar los espacios que podían vivir. Existen muchas opciones, y yo me enfocaré en unas cuantas al final, ¿no? Ahora me gustaría, que esto también has hablado, cuál es la situación actual, ¿no? Si tenemos ya situado esa conexión entre ciudad y vivienda, ese marco conceptual y de derechos y de procesos que pueden generar todo el hábitat. Bueno, ¿cuál es la situación que tenemos ahora? No me voy a detener mucho, pero es un modelo que es mercantilista, nos provoca gran endeudamiento, tenemos un montón de viviendas vacías, más de 3 millones en todo el Estado, hay una destrucción tanto de la ciudad, del suelo, del territorio, del patrimonio, ¿no? a todos los niveles y a todas las escalas. Y estos datos los cogí esta semana de que los fondos buitres en Galicia, por ejemplo, tienen ya 2.000 activos, ¿no? Ya se han hecho con 2.000 viviendas para poder seguir especulando, ¿no? Y gran problemas, digamos, a la hora de desarrollar un proyecto de vida, sobre todo de la gente joven, ¿no? Nos lo advirtieron, ¿no? Hubo gente que nos lo advirtió, como Ramón Fernández Durán, desde Ecologistas en Acción, que ya hablaba en el 2006, ¿no? Del tsunami urbanizador español y mundial. Y también me gusta referirme me parece interesante, al informe que realizó el Observatorio IDEX y la plataforma de afectados por la hipoteca sobre la situación en el Estado español, y lo calificaron de emergencia, ¿no? Es un estado de emergencia habitacional y yo creo que hay que ser muy consciente de ello. Y tampoco creo que esto haya cambiado, que estemos saliendo de este estado de emergencia. Quizá nos hemos ido adaptando, se han dado otras dinámicas, pero ahí estamos, ¿no? Y también estos datos son de esta semana, que empiezan a saltar las alarmas, por lo menos en prensa, de indicadores, precios precrisis, ¿no? Vuelve otra vez a estar ahí el rum de se está moviendo algo, se acerca a negocios, se acerca una nueva posible burbuja, un nuevo posible subidón de precios que todo el mundo empieza a prepararse, ¿no? Y lo que os comentaba también, este es un dato desde el 2006, ¿no? Si nos fijamos en la segunda columna, entidades financieras, 33%, Sareb, 23,8%, el 57% del suelo edificable listo está en manos de los bancos. De los bancos, bueno, el Banco Malo y de las entidades financieras, ¿no? Es bastante, esto es a nivel estatal y
Y luego también temas que han salido en las charlas anteriores, tenemos problemas de conseguir datos fiables. No sabemos ni cuántas viviendas vacías tenemos, no sabemos realmente cuántos de estos datos que aparecen en prensa, en informes realizados por TINSA, que es una entidad absolutamente privada, no tenemos datos. A mí ni los ayuntamientos ni los concellos tienen datos exactos para tomar decisiones de planes urbanísticos, de decisiones cuántas viviendas vamos a construir, ¿no? Yo intento manejarme con los datos del INE a nivel estatal del 2011, pero tenemos que esperar hasta el 2021 para tener unos datos verdaderos. Es imposible, ¿no? La desinformación y la no transparencia de estos datos también debería ser destacado, ¿no? En esos datos del 2011, en Galicia, el primer problema que yo detecto, que a mí me parece preocupante, es el tema de las viviendas vacías, ¿no? Hay casi 300.000 viviendas vacías y representan casi el 18,6% del Estado español. Eso en el 11, ahora no sabemos ni cuántas tenemos, ¿no? Sí que aparece una gran franja de secundarias y mayoritariamente principales, ¿no? Un 66%. Claro, las vacías, no estáis pensando en las viviendas vacías o a medio construir, ¿no? Estamos pensando en viviendas que no son usadas durante todo el año, o por lo menos eso es lo que el censo del INE recoge en sus datos, ¿no? También hay una situación, si nos vamos al rural, encontramos que la mitad de las aldeas abandonadas en España, en el Estado, son gallegas. O sea, es un dato realmente preocupante, ¿no? Y con todo lo que conlleva, ¿no? Porque ya no es solo que las 4 paredes y el techo estén ahí abandonadas dejándose caer, ¿no? Sino que toda la pérdida personal, toda la pérdida de carga humana, de potencial humano, de todo el territorio está sufriendo, ¿no? Claro, pero en ese dato que os daba del INE no estamos contando estas estructuras, ¿no? Me gusta llamarlas viviendas zombie, ¿no? Porque es que no son viviendas, porque no tienen la habitabilidad, ya no les ha dado el ok el concello correspondiente, con lo cual no corresponden a ese casi 20% de viviendas vacías. Son estructuras que aparecen así congeladas y que ocupan todos los niveles, ¿no? Esto es Sada, por supuesto Miño, que simplemente, si a mí me ha gustado hacer esta imagen, ¿no? Si veis la mancha roja y os situáis que Miño, no tengo puntero, ¿no? Pero está allá abajo, o sea, fijaros la extensión de lo que estaban planteando, es que esto es ¿cómo no se dieron cuenta o no quisieron darse cuenta, ¿no? Si gráficamente lo sitúas así o si comparas los habitantes del concello de Miño y la previsión que tenían que era la misma casi en Costa Miño Golf. También en nuestras ciudades, ¿no? Coruña está plagada de cuestiones puntuales, de estas estructuras zombies que aparecen en el ámbito urbano, ¿no? Y estas urbanizaciones así como congeladas, ¿no? Que justo está al lado de la Escuela de Paisaje de Galicia, o sea, es fantástico, y aparecen petrificadas, ¿no? No son. Y sí que os traía un ejemplo frente a estas urbanizaciones congeladas. En mi estancia en Estados Unidos, en la zona del año pasado, en la zona de Detroit, Cleveland, se producen situaciones similares, no vamos a decir iguales, ¿no? Las shrinking cities que aparecen, los barrios aparecen vacíos, ¿no? Porque la gente se va, porque no hay trabajo, sube el paro, aparece más criminalidad, con lo cual se abandona, ¿no? Y aparecen zonas, trozos de ciudad entre una ciudad consolidada y una ciudad habitada, ¿no? Más periférica, vacíos, terriblemente abandonados, ¿no? Un poco como la imagen que estamos hablando. Entonces, estuve trabajando en el CUDC, digamos, está ligado a la Universidad
a la Kent State University, y ellos planteaban cuestiones muy precisas sobre qué hacer, ¿no? Se producía una colaboración entre fundación, universidad, estudiantes, profesores, para ver qué hacemos con estas casas que no se venden, en su caso, van destruyéndose, y además son casas que tienen un valor arquitectónico, son viviendas antiguas. Bueno, pues lo que se hicieron fue, son americanos, tienen mucha pasta, compraron una de estas estructuras vacías, ¿no? Y pusieron a trabajar alumnos dentro de un programa académico normal sobre estos temas, ¿no? Y establecieron que si tú comprabas una de estas estructuras abandonadas, podías rehabilitar, en rehabilitación por ti mismo tan ligada al espíritu americano, cómo podías rehabilitar y cómo podías mejorar rápidamente esa estructura para hacerla habitable, ¿no? Tuvieron una publicación, y el proceso podría ser fácilmente replicable, ¿no? Y podría constituir como una documentación muy fácil y muy, ya lo veis, con unos esquemas muy nada técnica, sino muy accesible por gente que no es arquitecta, ¿no? Si cerramos el tema que esto da para una charla, ¿no? El tema de las viviendas vacías y las viviendas zombies, y nos centramos en las viviendas que son habitadas, cosas que aparecían ya, ¿no? Somos un país de propietarios. Estos son datos a nivel estatal, no son de Galicia, ¿no? Pero aparece, por supuesto, la vivienda en propiedad, estas maneras de acceder a la vivienda, el tema de alquiler, tú comentabas, ¿no? Alquiler privado un 14% y un 2% un alquiler social, increíble, y un 7% de otros. Mi investigación se centra en ese 7%, ¿no? ¿Qué son esos otros? ¿Qué posibilidades entre el alquiler y la compra nos podemos encontrar? O sea, si estoy en lo pequeño, me voy más a lo pequeño, ¿no? Dentro de ese 7% encontramos una constelación de alternativas que casi todas se dan desde la ciudadanía, ¿no? Se hablaba antes de la participación en el diseño de las viviendas en Sevilla, hay cooperativas, cohousing, a parcería rural urbana, autoconstrucción, ocupación con K y sin K, hay multitud de estratagemas. Y también la cesión de uso, que es el tema que me interesa, ¿no? Y que está en este momento funcionando. Todas ellas, una característica común es el tema de la autogestión, ¿no? O sea, no son iniciativas privadas, o sea, me refiero ligadas a una empresa, sino son participativas de abajo arriba, surgen por iniciativas de los propios ciudadanos, con el apoyo o no de las diferentes administraciones o diferentes agentes, ¿no? Públicos. Una de ellas que a mí me encanta es una cooperativa, cohousing, solo para personas mayores, se realiza en el norte de la provincia de Madrid, y que refleja, ¿no? Esta autogestión, está totalmente impulsada por esta gente que son sus habitantes actuales, porque ya está en funcionamiento. La propiedad, que esto es importante, está construida en un terreno que ellos mismos compraron sin ningún tipo de ayuda pública, o sea, lo gestionaron todo ellos y lo pagaron todo ellos. Pero lo que me importa destacar aquí es que, claro, lógicamente, al ser una cooperativa, la propiedad es de la cooperativa. La propiedad del apartamento, de los espacios comunes, del suelo, es de la cooperativa. Nadie puede vender o comprar un apartamento de ellos, ¿no? Con lo cual se evita toda la especulación, ¿no? Entender la vivienda como un producto, como una mercancía, y entramos en otras dinámicas, ¿no? Que ahora os cuento que en estos casos son mucho más claras. A nivel de coviviendas, este tipo de cohousing, concesión de uso, ¿no? Sí que en este momento yo puedo situar tres zonas, ¿no? En A Coruña tenemos otra forma de vivienda, que es con los que yo tengo ligazón. Me parece un proceso que he podido investigar desde el inicio veremos hasta dónde llegan. Están en una fase muy inicial, están solo conformados en forma de asociación, pero sí que tienen la intención de seguir los pasos tanto de La Borda como Entre Patios, ¿no? Entre Patios, que se sitúa en Madrid, este año han conseguido comprar el suelo y están empezando a construir. Es un proceso ligado de gente de Ecologistas en Acción, que se juntaron
para solucionar el tema de vivienda. No encontraron ningún apoyo en la administración de Botella ni de Carmena, con lo cual compraron suelo y están ejecutando todo este proceso, ¿no? Y lo que más me interesa es lo que está sucediendo en Barcelona. Yo creo que ahí está el punto caliente del asunto, ¿no? Tanto Princesa 49, que es un edificio que está siendo rehabilitado también en este momento, y los que han sido pioneros en este tipo de iniciativas, que son los de La Borda, ¿no? La cooperativa La Borda. Pero sí que os situaba estas tres características que son comunes a todas ellas, da igual el nivel que se sitúen en todo el proceso temporal, ¿no? Es un proceso autogestionado, por supuesto, hay una redefinición del habitar colectivo y también del habitar, de esas relaciones que establecíamos entre vivienda, espacios comunes, barrio, ciudad, territorio, y en los tres se da una sostenibilidad social, económica y medioambiental, como veremos. Bueno, os traía ejemplos de cómo, digamos, tú no pierdes tu vivienda, ¿no? Tu vivienda es más pequeña, ¿no?, en superficie, porque parte de las acciones que tú realizabas en esa vivienda pasan a realizarse en espacios comunes, ¿no? Cosas tan simples como la lavandería, como a lo mejor una zona de estar, por ejemplo, en Coruña, que tienen problemas, hay mucha gente que tiene problemas de movilidad, y es ahí el punto donde nace la propuesta de otra forma de vivienda. Bueno, pues zonas para realizar rehabilitación, pequeñas instalaciones, ¿no?, para esos temas, con lo cual, digamos, esos espacios en rojo, espacios comunitarios, tienen gran importancia. Y nunca pierdes tu privacidad, que también es importante. Os comentaba, ¿no?, este proyecto porque es cierto que los de Barcelona son los únicos que cuentan con apoyo institucional, o sea, por parte del Ayuntamiento de Barcelona. En este caso, os traía los dos ejemplos, porque uno es rehabilitación de un edificio que pertenece al Ayuntamiento, que se cede por 75 años a esta cooperativa, a Princesa 49. Esto está en el centro de Barcelona, en pleno proceso de gentrificación, turistificación, y está ahí resistiendo. Son 5 apartamentos con espacios comunes, con una dinámica desde conformación del grupo, desde el diseño hasta lo que está siendo la construcción, que yo creo que terminarán ya pronto. Bueno, pues muy participativa y muy trabajo mano a mano con arquitectos y otros técnicos, y es una solución que se da desde la cooperativa Sostrec Civic, digamos, es enfocado solamente a este edificio cedido por el ayuntamiento. O sea, el edificio es del ayuntamiento, la rehabilitación es pagada por los que van a habitar la vivienda y luego pagan un pequeño alquiler, que comparado con los precios que se está pagando en Barcelona, esto funciona, ¿no? Y lo puedes asumir. El proyecto más potente es el de La Borda, ¿no?, que además surge de un proceso vecinal súper fuerte, que a través de una ocupación de todo este tejido industrial que se suponía que el plan general tenía que desarrollarlo en zonas verdes y equipamientos, y nunca llega a realizarse, con lo cual los vecinos ponen un límite temporal y entran y ocupan todo este área, y empiezan a funcionar pues pequeños espacios para coworking, para reunión vecinal, y en una de estas dinámicas surge lo que es la cooperativa La Borda, ¿no? Es un grupo de vecinos que necesita una respuesta al problema de vivienda que tiene. Estamos hablando, entran en el 2011 en ocupar, en el 2014 se conforman ya como cooperativa y empieza la negociación con el ayuntamiento, bueno, pues a ver si les cede ese solar que estaba vacío dentro de todo este sistema para que puedan realizar sus viviendas. El pacto no es con Ada Colau, es con Trías, ¿no?, con el CIU, pero lo consiguen y comienzan. El ayuntamiento les vuelve a ceder el suelo por 75 años y ellos comienzan la construcción. Ellos están apoyados por un colectivo de arquitectos muy interesante, que son los de la COL, y que desarrollan, que están como desde el inicio trabajando con ellos,
tanto el proceso de definición espacial de sus viviendas y cómo se adaptan los espacios a cada unidad familiar, hasta lo que es más cuestiones técnicas de la construcción del edificio que en este momento se está realizando, ¿no? Como os comentaba, es un proyecto que parte de la vivienda, de tu vivienda individual, pero tiene una repercusión a todos los niveles, ¿no? De la casa a la ciudad. También os comentaba antes, ¿no? La sostenibilidad social, porque se establecen nuevas dinámicas que nos permiten llevar una vida adecuada, digna, que puedes desarrollar tu proyecto de vida sin ningún, más o menos sin ningún problema. Hay una sostenibilidad económica, tanto porque se evita todo el tema de especulación y todo de esa vivienda mercancía, y se trabaja desde una propiedad cooperativa, ¿no? Y luego sí que es cierto que todos los que están en este momento están trabajando con temas de bancas éticas, como puede ser FIARE, COP57 o Triodos, ¿no? Con lo cual todo es un poco circular, ¿no? Y a nivel medioambiental sí que ellos guardan, en todas las iniciativas, guardan esa conciencia medioambiental muy claramente, ¿no? Intentan pues que el edificio sea lo más sostenible, ya no por temas económicos, sino también por cuidados del propio cuerpo, de pues usar materiales adecuados, usar diseños que faciliten pues no tener aire acondicionado y poder funcionar por sí mismos, ¿no? Y sí que podemos hablar también de innovación social, tanto por el proceso de abajo arriba como por todo lo que es el proceso de elaboración, diseño, construcción, ¿no? Estas son las últimas imágenes que tenemos, ¿no? Más es el edificio más alto de Europa de madera, ¿no? Es curioso. La pregunta, tras haber analizado sobre todo el tema de la borda, era si esto iba a ser una operación única o podía ser replicable. Estamos comprobando que sí, y también sucede en Barcelona. Desde el ayuntamiento, ya con Ada Colau, se centra en este tema, obviamente, y las dos acciones que realiza sintéticamente es la creación de una mesa de vivienda cooperativa en el que están gente que está interesada en este tipo de opciones, gente de finanzas éticas y gente del ayuntamiento que trabaja en estos temas, ¿no? Y se produce por lo menos un encuentro común. La segunda acción, que es consecuencia de la primera, es que se realiza un concurso de solares municipales destinados a covivienda, a este tipo específico de viviendas, como los de la borda, ¿no? Los pioneros. Y se realiza el año pasado. Y entonces, digamos, ok, tenemos unos solares, vamos a hacer un concurso para que pueda construirse. El ayuntamiento cede el suelo por 75 años, pero no todo el mundo puede concursar. Tienes que ser una cooperativa de cesión de uso, tienes que tener espacios comunes de convivencia, tienes que tener un proyecto mucho más complejo, ¿no? Y estos fueron los proyectos ganadores. Vemos que hay diferentes situaciones, pero son bastante centradas, ¿no? Seguimos en el plano, en lo que es Barcelona Centro, y veremos, supongo que se construirá, ¿no? En este momento han sido adjudicados y están poniéndose manos a la obra, ¿no? Y para terminar, ¿no?, con estos ejemplos, estas replicaciones que estamos teniendo, también esta semana me ha venido muy bien, ¿no?, que desde el Ayuntamiento de Barcelona se hiciera esta declaración, ¿no? No se exige un derecho a la ciudad, derecho que nos indicaba Lefebvre, sino también, y a la vez, que creo que esto es importante, un derecho a la vivienda, ¿no? Resumen en 5 puntos importantes, pero sí que si nos vamos al tercero, que es el que a mí más me interesa, es más herramientas para producir alternativas residenciales público-privadas comunitarias, ¿no? Y es un poco donde yo veo, desde mi perspectiva, ante muchas otras opciones, que en este momento puede ser una vía, ok, es una vía micro, pero que está funcionando y va a poder replicarse, ¿no? Y necesita un cierto impulso desde abajo, por supuesto, pero también desde las administraciones, ¿no? Y ese es el punto que nos encontramos en este momento. Muchas gracias.
Dejo esto. ¿Tú tienes pinganillo? Me quito el pinganillo porque solo me van a oír. Sí. Vale. Qué paciencia, un 21 de xullo con este día aquí metidos, meritorio. Si non preguntades nada non pasa nada, ¿no? Se é un xeito interesado de ir despoboando sistemáticamente zonas para convertelas en lugares extractivos onde o capital poda sacar tallada. Quero dicir, se por exemplo Touro estivese moito máis despoboado, se cadra podíase poñer a mina de Touro porque non habería unha masa crítica contra esa mina. Evidentemente, non? Onte publicaban na Voz de Galicia, non sei se a fonte fiable, que hai 2,7 millóns de parcelas en ámbito rural dos que se descoñece o propietario, non? É dicir, esa non é que non haxa modelo, é que é un modelo evidente de desposesión, non? De desposuirnos precisamente da nosa forma de hábitat, da nosa identidade, do noso dereito a vivenda, ao territorio, etc. Hai unha frase que é algo así como que un territorio donde non vive ninguén, quen o defende? Quen o defende diante de corporacións, megaminería, piscifactorías, non? Ese é o principio básico deso que se chama, que se dá en chamar a destrucción do capital fixo do territorio a través da acumulación por desposesión, non? É dicir, todos os procesos dos que de alguma maneira as entidades financeiras, as corporacións e os gobernos, incluído o autonómico e tamén, por que non, algúns municipais, poñen todas as ferramentas para que eso aconteza, non? Cal é a forma, para empezar, poñernos a defender o noso territorio, pero non como unha cuestión só de medio de vida, sino como parte de nós, non? Hai unha cousa que contaba a Llegue que a mí me parece moi ben, o do bon vivir, como vehiculizar iso, non? As constitucións en Ecuador e en Bolivia xa están incorporando un capítulo enteiro do dereito non a natureza ou o territorio, sino o dereito do territorio, o dereito da natureza, non? Que están fundamentadas nunha nova relación humanidade-natureza, non? Nós temos que aprender de alguma maneira a volver a ter un ciclo vital no que a natureza non sexa unha despensa ou unha mercadoría ou algo que podemos esfolar hasta que desapareza, porque esa desaparición é a desaparición de nós mesmos tamén, non? Pero das no clavo en que ese modelo implementado por las políticas desde o franquismo, falabas da lei do solo de 56, hasta as sucesivas lougas, non? E a ausencia de ordenación do territorio que hai en Galiza, pois efectivamente dan un síntoma, que é o síntoma da despoboación, da deshumanización do espazo e o que, en esencia, a perda dos usos sociais que antes había no territorio e que agora desapareceron, non? Esa é a desposesión espacial, digamos, non? Me permites un matiz, me parece de extraordinario interés, daba para unha xornada solo esta cuestión. Eu falaría claramente de obsolescencia programada do territorio, si era eso ao que te referías. O que está pasando en Galicia, ca desregulación absoluta da ordenación territorial, é que prevalecen as economías de concentración e de escala, non? Que se concentra a actividade económica, digamos, no famoso eixo atlántico, non? No entorno da autopista e, polo tanto, existe tamén unha concentración da actividade capitalista, non? E, claro, evidentemente, eso é o que se pretende favorecer, non? E, polo tanto, o abandono do territorio. En estes momentos, o territorio en Galicia representa unha oportunidade inexcusable para iniciar o cambio de modelo económico, habitacional, tamén demográfico, non? Porque o problema da demografía en Galicia non é o que sempre se fala, que é disculpade que vos deamos medio a espalda os que estades aquí, deste lado. Non é que o problema sexa
digamos, o crecemento vegetativo negativo, é dicir, que morra máis xente da que nace, senón, sobre todo e fundamentalmente, desto non se fala, a redistribución, a equidistribución da poboación no territorio. Ese dereito ao territorio, ese dereito á democracia espacial, a poder vivir na nación, no lugar onde se nace, que é un dereito irrenunciable das persoas do Caurel, da Limia, dos Ancares e toda a Galicia interior que está abandonada clarísimamente con esa idea programada de obsolescencia territorial. Solo añadir, ¿no? Que es un poco también lo que intentaba transmitir con mi charla, ¿no? Si pones la vida en el centro, ¿no? Que es una de los rasgos del urbanismo feminista, ¿no? Si pones la vida, el tema del cuerpo encarnado en el territorio, en la ciudad, desde el paisaje hasta la vivienda, todo cambia, ¿no? Yo creo que para mí, a todas las escalas, esa es una de las claves de lo que tiene que venir, ¿no? Todavía no estamos ahí. Y trasciende en todo lo que vosotros estáis. Yo lo veo desde esta perspectiva, ¿no? No sé si coincidimos o no. Hola. Bueno, como teño micro, aproveito. É unha cuestión moi concreta para Emma, porque cando describiches esa idea de Cleveland de buscar esa rehabilitación, lembrei que hai uns anos pois unha artista e tamén diseñadora industrial que se asentou en Pantón e que rehabilitou pois a súa vivenda, ha sido un xeito, digamos, sin utilizar grandes transformacións. Deunos unha idea que eu penso que podería funcionar en Galicia. Preguntovos que é a de facer unha especie de folleto que ela titulaba pois que a túa casa fale galego, na que se diran unhas pautas, creo que é exactamente o mismo, porque ela falaba de que se diran unhas pautas fáciles, así con esquemas, para que a xente puidera, con pequenas obras, con baixo orzamento, pois rehabilitar as casas que hai baleiras no rural. Entón eu pregunto se isto podería funcionar, pero claro, vendo o nivel de despoboamento e embellecemento do rural, entendo que se precisaría pois un impulso público, unha conexión entre universidade, pero bueno, lembroume esa idea, penso que é unha idea moi boa para Galicia, non sei que pensas. Fantástica. Yo no conocía esa referencia y te lo agradezco y creo que es una posibilidad, ¿no? Que, bueno, ¿por qué no...? O sea, tú en una de tus citas aparecía, ¿no? De Julio Carlos Argán, ¿no? Es que el urbanista no tiene por qué ser un técnico, también es en cierta manera un facilitador de ciertos procesos, ¿no? Que tú estás hablando de recuperación de temas ligados al hábitat gallego, que se han perdido y todos esos procesos que a veces a la gente también le da mucho miedo meterse en una rehabilitación, no sabes lo que te vas a encontrar, ¿no? Siempre existe ese temor, pero ¿por qué no plantear, ¿no? Estas guías, ¿no? Una especie de guía de una rehabilitación low cost, cuidadosa, con ciertos aspectos ligados al lugar, a cómo vivir. Eso sería sumamente interesante. La ligazón con la universidad, que bueno, es complicado, siempre es como, bueno, no podemos hacerlo igual que ellos, porque no tenemos los mismos medios, obviamente, pero también se podía intentar este tipo de colaboraciones, ¿no? También es cierto, es algo que yo que estoy dando proyectos, diseño, ¿no? De arquitectónico en segundo año, tú detectas que el alumnado que es gallego, que es de aquí, que ha vivido en Galicia, esos tipos de espacios que tú, ¿no? La manera de entrar, la manera de ciertos espacios que son propios de Galicia, no la tiene. O sea, yo que soy de Burgos se los tengo que contar, ¿no? Entonces, es un poco extraño, o sea, hay una deseducación, digamos, desde la base, estamos ahí luchando y que todos estos procesos o iniciativas podían ser un sumar, ¿no? a favor de todas estas, de esta dirección a través de pequeñas acciones. Aproveito brevemente para decir que me parece moi interesante o plantexamento que fixestes desde Marea de facernos falar de tres escalas que son continuas, non? Pero, aparte de que eu falei sobre todo da intervención da administración, da administración pública, sí que fixen referencia a unha cousa da que tamén falou Emma, que digamos, son os necesarios, o sea, o impulso que dende a administración se debe dar aos procesos de emancipación social,
emancipación social, é dicir, as cousas se poden facer de arriba a baixo, pero sobre todo tamén de abaixo a arriba. Eu reivindico tamén, por eso os casos de Enma, os casos que contou Enma das cooperativas, eu creo que deberían proliferar e deberían de ser tamén favorecidos dende as propias administracións. Es que no me puedo resistir. Claro, no toda la participación nos sirve, ¿vale? O sea, votar, ¿no? Por ejemplo, vamos a poner el ejemplo del proyecto Plaza España en Madrid, ¿no? Impulsado por Carmena, hay un concurso, hay unas propuestas y la gente entra en Internet y le da el botón. Eso no es participación, ¿no? O sea que también hay mucho, igual que hay mucho maquillaje green, pues también hay mucho maquillaje de participación que encima nos desvirtúa y bueno, no nos interesa. Ya. Sí. Sí. Xa? Falo, non? Vale. Que, bueno, que é interesantísimo esta mesa. Quería preguntarvos que importancia ten o urbanismo na pérdida de vínculos sociais, este individualismo que é tan propio agora, como se podería facer para ir hacia unha socialización dos cuidados, bueno, fundamentalmente, eso. Bueno, a finales do XIX había un sociólogo alemán que se chamaba Georg Simmel que facía exactamente unha descripción do que acabas de contar. O sea, a cidade contemporánea favorece os procesos de individualización, de perda de socialización do que significa o espacio urbano, en este caso eu falo da cidade. Son cousas as que fixen tamén referencia na miña charla. Por eso precisamente o dereito á cidade implica tamén procesos de apropiación do espacio urbano, de uso, de socialización, a concepción do espacio urbano como lentos, incluso os propios modelos de vivenda, desto podría falar moito Emma. Hai modelos, digamos, no urbanismo dos anos 70 houbo moitas experiencias ligadas ao que se chamou urbanismo participativo, e Emma acaba de contar algún caso de estas cooperativas onde efectivamente se deseña polos propios usuarios, non? E se favorece este espacio para o encontro, tamén para os cuidados, que é unha cuestión fundamental, non? E de convivencia interxeneracional, tamén de transversalidade social e de non segregación, non? E, polo tanto, eu creo que debemos de reivindicar a nivel urbano, a nivel territorial, a nivel urbano e a nivel de arquitectura xustamente espazos que favorezan isto que ti dis, non? A socialización, a relación humana, os propios cuidados, o uso sensato e humano do espazo público. Sí, sí. Sí. Ben, en primer lugar quería felicitar aos ponentes porque é verdad que foi unha exposición fantástica, e non só porque me gusta a min, sino porque me parece que puxestes digamos, o fixestes moi ben. Eu quería decir que non é casualidade que, por exemplo, que Galicia e España, digamos, seamos un modelo de instrucción urbanístico en Europa, casi non no mundo, pero menos en Europa. Es decir, todo un modelo urbanístico español e galego ven en función de que hai un sector en Galicia e en España moi poderoso que é a oligarquía financiero-inmobiliaria. Isto depende, digamos, vai en función desos intereses. Que significa eso? Que ou somos quen de parar ese poder ou a especulación urbanística, o centro urbanístico seguirá adiante porque é o seu modelo de negocio. Cal é a fórmula? En principio, a conciencia do que, digamos, de que o privado está utilizando un ben público que é o solo, que é de todos. Entonces, é necesario que a ciudadanía tome conciencia de que os terrenos, o terreo, o solo,
é de todos, non é, digamos, do capital privado. E tamén de que tomamos conciencia de que, digamos, a vivenda é un dereito individual. Mentres non fagamos isto, digamos, e isto hai que trasladarlo a, digamos, aos concellos, aos gobernantes locales e municipais. É dicir, señores, isto é un bien público, non un bien privado. Mentre non consigamos isto, digamos, a desfeita urbanística non só en viviendas, sino en autovías. Temos, non sei se sabedes, pero Galicia é a comunidade autónoma de España que máis kilómetros de autovía por hectárea ten. É dicir, e iso supón tamén un destrozo do chan, do solo, un desmadre de ordenación do territorio. Pero, mentras non tomemos consciencia desde o inmediato do local, incluso a nivel local, ahora veñen unhas eleccións municipales, de que os cidadáns temos dereito a opinar e a decidir sobre o destino do chan, a batalla está perdida porque, digamos, todo vai en función dun modelo de crecimiento especulativo urbanístico que beneficia aos bancos e aos grandes constructoras que son quen controlan este país e quen financian moitos partidos. Para min, eso é o fundamental. Que, por certo, polo que tú, Emma, acabas de contar, en Barcelona, e non é casualidade de que este Ada Colau de alcaldesa se están facendo experiencias que, de verdad, se agradezco porque son fantásticas. Eso era todo. La primera no estaba Ada Colau, eso fue empuje desde abajo, eso está vacío, o sea, no tenía nada que ver. Pero bueno, también, claro, ahora se puede replicar, ¿no? Gracias a las políticas municipales. Non, eu quería, en fin, eu quería darte a solución. Solo temos que gañar os gobernos para adquirir a capacidade de... Sí, claro, é así. Esa é a solución de evitar a captura do aparato legislativo. É dicir, temos que tomar o aparato legislativo e relexislar, porque evidentemente hai unha cuestión clave, da que tamén eu fixen referencia, todos, e é que, vamos, no Estado español, en Galicia en particular, pois prácticamente o 90% do solo está en propiedade privada. Por exemplo, en Austria ou no Reino Unido hai un 40, un 50% do solo que é público, e iso é o que permite facer políticas de vivenda, basicamente, non? Porque senón estamos perdidos, non? É dicir, eu sempre poño exemplo, falamos ao inicio de Viena. Viena chegou a ter casi 300.000, o Concello de Viena, un concello que tradicionalmente foi gobernado por centro-esquerda, centro-dereita. Nos últimos anos a dereita chegou a ter 300.000 vivendas públicas, en Ferrol hai 1.100, na Coruña hai 50, en Compostela temos 8. Non? Entonces, o problema é precisamente que necesitamos iniciar procesos de repatrimonialización das administracións municipais que foron saqueadas sistemáticamente polos gobernos hasta o momento. Quen ata o momento en Galicia, que concello? Home, a Coruña pretende iniciar un pequeno proceso de unha cousa que en Barcelona se leva facendo desde que chegou Ada Colau, que é un programa que se chama, que a mí me interesa particularmente, adquisición de vivenda asequible. O problema é que a vivenda asequible está case sempre nas periferias urbanas, non? Pero se inicia ese proceso. Pensade que en Viena se iniciou ese proceso hai 100 anos, é dicir, que a Viena roxa a principios do século XX. Entón, claro, temos que ter paciencia, pero sí que temos que ter claro o horizonte e saber que hai que empezar. Xa o Varela, con grandes problemas, con gran resistencia dos medios, que lóxicamente na Coruña apoian a quen apoian, tratou de iniciar ese proceso e están boicoteando permanentemente, como seguides pola prensa. Creo que temos que empezalo en todos os concellos e tamén desde a propia administración autonómica. Cando a tomemos, teremos que legislar e favorecer que haxa vivenda pública, solo público e vivenda pública. Non é o mismo as políticas públicas de vivenda que as políticas de vivenda pública, que son as que eu reivindico. Sí. No, en primeiro lugar, un saúdo a todas e a todos. Quería agradecer a Marea este acto. Eu creo que se debía replicar por donde máis se pode dentro da Galicia, posto que temos unhas eleccións locales dentro de pouco, non? Quería agradecerlle a Emma o proxecto da Borda, porque foi financiado fundamentalmente por COP57, do que eu sou un membro, e máis aportei nunha segunda tanta capital social para que ese proxecto fora adiante, o sea, que é posible a autogestión cando hai voluntad de organizarse.
E como son de Vigo, evidentemente eu son tamén partidaria da colaboración intermunicipal, pero efectivamente hai un populismo barato que de enfrentamento Madrid e Barcelona, en este caso é Coruña-Vigo. E, bueno, estamos nun proceso complexo en Vigo. Quería, Fontela, que en 2 minutos, 1 minuto, deras o teu diagnóstico, porque o plan xeral do 2008 foi suspendido e ninguna dos planteamentos que vos poñedes en riba da mesa de participación política, de poder político, de pedagogía, de educación para a cidade, para a vila, para a vivenda, non se está cumplindo absolutamente, e nos tememos, o digo desde a Marea de Vigo, nos tememos que se vai a implementar se vai a impoñer unha vez máis un modelo de desenvolvemento local a través do plan xeral absolutamente antidemocrático. Eu, a verdade é que do que teño lido de Vigo é para ser pesimista, non? En principio hai que partir dunha base. A tramitación dun plan xeral bastante liosa, non digamos Vigo, non? Que encima hai un montón de problemas implícitos, non? Pero fixeron algo que non está de todo mal, que foi licitar por lotes, non? Sacaron por un lado a cartografía nun contrato distinto do que é a propia figura do plan xeral. Eso non está mal a priori. O que pasa que vai a ser continuado no tempo, vai a levar moitísimo tempo e, sobre todo, non aborda unha cuestión que eu creo que a día de hoxe, dicía na miña intervención, non se pode abordar desde un único municipio, non? É dicir, sexa Vigo ou sexa calquera, non? É dicir, poden ter liderazgo, pero non o poden abordar. Que cambiar as directrices, non? Reguladoras do que realmente queres ti de alguma maneira transmitir, que son principios moito máis democráticos, moito máis participativos. Como vai a ser o proceso de participación? Van a ser uns inquéritos, un proceso de exposición pública? Como se vai a vehiculizar todo iso, non? Eso, lóxicamente, se se van a coller ao que determina a Louga, non vai a cambiar demasiado, e eu por eso son, a Louga actual, non? Por eso son pesimista, tendo en conta que, ademais, en Vigo operan unha cantidade de administracións moi distintas, non? Dende a Autoridade Portuaria, Zona Franca, o propio Concello, etc. E iso é, é complexo, non? Por tanto, facer unha lectura en positivo, pensemos que iniciar un proxecto de planeamento é tamén unha oportunidade para unha cousa, para que emerxan procesos de baixo arriba, para que emerxan comunas como a de París, non? Para que emerxan procesos de barrio, para que emerxan voces alternativas, pequenas, para que eses proxectos sexan... É o momento agora de facer barullo, non? De facer outro tipo de urbanismo e que eso realmente sexa quen sitúe a axenda do espacial na axenda política dos partidos, non? Ese é o momento que temos agora de esperanza, non? Non sei se... Sí. O meu vai de cuestionamento dun deses eslogans que moitas veces na esquerda xumos un eslogan e acabamos confundindo o eslogan co obxectivo, non? E é ese paparatismo insistente co que repetimos o de combater o despoboamento do rural. Claro, eu cuestiono absolutamente ese asunto, non? Porque o problema do rural non é de como este depoboado, sino de como se utiliza, cal é o uso. E claro, se a alternativa é dotar o rural cada vez máis, ou o modelo é dotar cada vez máis o rural de servizos que son demandados polos habitantes urbanos, o que estamos construindo é o rural que temos, é dicir, un rural de terras incultas, no que os usos tradicionais do rural desapareceron por completo, habitados por urbanitas, con piscinas, donde as leiras e a produción agrícola foi sustituída polo céspede inglés, e de urbanitas que, como a súa vida é urbana, se desplazan continuamente para facer todas as actividades cotidianas desde esas suburbios, neosuburbios, digamos, en que se vai convertindo progresivamente o rural,
as súas actividades realmente urbanas. É dicir, un modelo absolutamente insostible. Entonces, vai sendo hora de que sustituamos xa os eslogans. É dicir, a cuestión non é estamos contra o despoboamento rural, a cuestión é estamos contra o abandono dos usos do rural. Non, eu quero dicirte que sí. Mirade, un aviso moi rápido, cuestión de intendencia. Vamos a tratar de organizar comida para todos. Algúns xa estades inscritos. Os que non estedes inscritos, falades con Berta, que é esa moza que está aí tratando de pasar desapercibida, pero ela vai axudar a xestionar todo isto. Entón, vamos a tratar de comer xuntos e seguir falando de todo isto que dá para moito. E ora, 15 minutiños de café e seguimos. Moitas gracias.